Este acto de presentación, antes de nada, quería excusar o presidente da Federación de Cofradías de España, Basilio, que, bueno, tiñamos confirmado para estar hoxe con nós, pero que onte, pues, me comentou que tiña unha reunión urxente en Bruselas co comisario e, bueno, a disculpa era boa e entonces o disculpamos, non? Entón, sin máis, voy a comentaros, bueno, máis que nada presentaros as persoas que temos na mesa, aínda que son de todos coñecidos. Por un lado, temos a directora xeral de Desenvolvemento Pesqueiro, María dos Ángeles Vázquez Suárez, que, bueno, le agradecemos el que acudira hoxe aquí e ademais le agradecemos tamén pues, el apoiar este proxecto de relevo xeracional, non? Sin a Conselleira do Mar, obviamente, pues, isto non podería sair adiante. Temos tamén ao presidente do GAL, Miguel Ángel Iglesias Romero. Bueno, este é o presidente do GAL Ría de Arousa, pero hoxe vai a falar en representación dos GALs galegos, porque o GAL Ría de Arousa sería o coordinador deste proxecto de relevo xeracional, non? Comentaros tamén que algunha intervención a faré en español, tendréis que disculparme, porque bueno, contamos tamén con un socio colaborador de excepción, que é un socio do País Vasco, non? O noso GAL do País Vasco, o noso homólogo, que logo tendrá unha intervención aquí tamén, e que desta vez, en esta edición, pois vai a colaborar tamén con nós. Entón, sin máis, le doi paso ao presidente do GAL, Miguel, cando queiras. Ai, será así. Ou non? Ai, sí. Ah, pois. Así. Bueno, boas tardes a todas e a todos. É un orgullo estar como presidente e como patrón maior representando este acto, un acto tan importante como é para o sector, que é o relevo generacional, o cal tan necesitado a día de hoxe, sobre todo tal como está hoxe en día o sector, sobre todo en tema de producción e sobre todo que a xuventud está marchando, o que queremos é atraela para cando isto recupere ter unha generación nova que poida seguir traballando neste traballo. Hoxe non inauguramos só un proxecto, inauguramos unha esperanza compartida. A esperanza de que o mar, que tanto nos dá e sostén as nosas familias e a nosa identidade e a nosa economía, sigue tendo futuro. Perdón. Ese futuro pasa polas nosas mans da nosa mocidade. Quero comenzar agradecendo de corazón a presencia de todas as entidades institucionales que hoxe nos acompañan. A conselleira, a directora xeral Ángeles, aos GAL de Galicia e ao socio do País Vasco, as organizacións profesionais, toda a xente do mar. Grazas tamén á asistencia técnica que nos acompañará neste camiño. Sen todos vós este proxecto non sería posible. Pero permitídeme poñer o foco especialmente no sector pesqueiro: armadores, mariscadoras, redeiras, patróns, tripulantes, cofradías. Sabemos que estamos en plena campaña de Nadal, un dos períodos de máis traballo, e que en estas horas sempre é fácil que non vive pendente das mareas e das vendas. Por iso, que hoxe estades aquí ten un valor inmenso. É a nosa máis o noso compromiso que sempre demostrades, non só co voso oficio, senón co futuro propio do sector. Gracias de verdade. Este proxecto nace precisamente para vós e gracias a vós. Os GAL e todos os presentes levamos tempo detectando unha necesidade clara. O mar precisa relevo. Precisa xente nova, con ganas con formación e con orgullo de seren profesionales do noso mar. Por iso, apostamos pola formación profesional dual, que une aprendizaxe e experiencia real, que permite embarcar, visitar instalacións e vivir o sector desde dentro. Un modelo que conecta educación, territorio e identidade, e que abre portas e oportunidades a profesionais de calidade. Durante o 2025 e 2026 levaremos esta iniciativa a todos os litorais galegos, nos centros educativos, nas embarcacións, nas instalacións pesqueiras, nos eventos e nas xornadas coa participación da sociedade e das administracións. Queremos que a mocidade descubra que no mar hai futuro, estabilidade, innovación e vida. Que se poida traballar aquí na súa terra, sen renunciar a un proxecto vital digno e sostible. E queremos facelo desde a cooperación, o Xoito Gal, a Consellería do Mar e o sector camiñando xuntos cara a un modelo obxectivo, cara a un modelo obxectivo. Iso é o que fai que este proxecto sea forte, necesario e real. Hoxe damos o primer paso, un paso que só ten sentido ou damos xuntos. O mar forma parte do que somos, o relevo xeracional e a garantía de que as nosas comunidades costeiras seguirán vivas, orgullosas e cheas de futuro. Moitas gracias pola vosa presencia, polo voso compromiso e polo voso esforzo nesta data tan inmensa. É unha honra declarar inaugurado o proxecto Relevo Xeracional, o futuro do mar. Moitas gracias. Bueno, entonces damos paso xa á directora xeral, Ángeles, cando quieras. Boa tarde a todas e a todos. Permitídeme comenzar saudando ao meu compañeiro de mesa hoxe, Miguel Ángel Iglesias, presidente do GALP Ría de Arousa, grupo coordinador desta iniciativa que hoxe nos convoca aquí na Cidade da Cultura, por certo, nunha tarde fermosa. Permitídeme tamén que saúde a Basilio, presidente da Federación Nacional de Confrarías de Pescadores, que por cuestións de axenda pois non pode acompañarnos hoxe aquí físicamente, pero dende logo está tamén con nós. E, por suposto, tamén a Rosa Carballo, a xerente do GALP Ría de Arousa, moderadora deste encontro. Grazas por todo o traballo, Rosa. Quero extender tamén o meu saúdo aos presidentes e aos xerentes dos outros 7 grupos de acción local do sector pesqueiro de Galicia comprometidos coa execución deste proxecto e que o fan posible. Aos representantes das confrarías, asociacións e entidades do sector aquí presentes, axentes do mar. Y también quiero transmitir un saludo muy especial y afectuoso a nuestros compañeros del País Vasco que nos acompañan en esta travesía compartida. Quero transmitirvos tamén un agarimoso saúdo da conselleira do Mar, dona Marta Villaverde, que por cuestións de axenda non nos pode acompañar hoxe aquí neste acto. Hoxe, nesta Cidade da Cultura, non só estamos a presentar un proxecto. Hoxe poñemos enriba da mesa un dos retos máis importantes que afronta o noso sector, o futuro da nosa xente do mar, o relevo xeracional, a remuda xeracional. Galicia é mar, verdade? Non se entende a nosa economía, a nosa cultura, nin a nosa forma de vida sen o traballo de miles de homes e de mulleres que día a día saen a faenar ou baixan á praia. Pero para que Galicia siga sendo mar no futuro, no día de mañá necesitamos mans novas que recollan a testemuña. O proxecto que hoxe arranca, Relevo Xeracional, o futuro do mar, nace cunha visión clara e nace cunha visión valente. Non é unha iniciativa illada, é un exemplo formidable de cooperación e de forza colectiva. Ver aos 8 GALP de Galicia, dende a Mariña ata a Guarda, dende o norte ata o sur, traballando unidos baixo a coordinación do GALP Ría de Arousa e sumando forzas con outros moitos axentes, demostra que temos ben claro que os grandes retos requiren grandes alianzas. Esta iniciativa, cofinanciada polo Fondo Europeo Marítimo de Pesca e da Acuicultura, polo FEMPA e pola Xunta de Galicia, acerta plenamente ao entender a formación profesional dual como unha ferramenta clave para garantir unha actividade pesqueira sostible, atractiva e con futuro para as novas xeracións, en consonancia coas políticas de desenvolvemento local, participativo, é dicir, co territorio, desde o territorio para o territorio, co fomento tamén do emprego xuvenil e coa modernización do sector. Xa non abonda con dicirlle á mocidade, hai traballo no mar. Non, non chega, non abonda. Temos, ademais, que demostrarlles que é un traballo de futuro, un traballo sostible e un traballo digno. E a mellor forma de facelo, cal é? Pois abrindo as portas dos barcos, abrindo as portas das lonxas, abrindo as portas das empresas. Que é o que queremos, señoras e señores? Pois queremos que os estudantes de FP e da ESO palpen a realidade do sector. Queremos que vexan nos armadores non só empregadores, senón mestres e tamén mentores, porque o son. E queremos que a sociedade galega volva a mirar cara ao mar, con orgullo vocacional. A través das accións que se desenvolven neste proxecto e que hoxe, pois, ao longo da tarde nos detallarán, desde as xornadas e visitas a centros ata o intercambio de experiencias co País Vasco e a presenza en feiras como Edugal, estamos e estades todos xuntos a construir pontes reais entre a aula e o porto. Dende a Consellería do Mar, o noso compromiso é total. Sabemos que garantir o relevo xeracional conséguese con proxectos como este, pisando o terreo, falando coas mozas e mozos e prestixiando a profesión. Remato, sen máis, non vos roubo máis tempo desta tarde tan interesante, desexándovos o maior dos éxitos, Rosa, Miguel e a todos os GALP, no desenvolvemento deste proxecto, xa que o éxito de relevo xeracional o futuro do mar será, sen dúbida, o éxito de todo o sector marítimo pesqueiro de Galiza. Moitas gracias e boa proa a todos. Ben, pois unha vez inaugurada a presentación, non, por a directora, pois pasamos xa á primeira ponencia, non, que vamos a ter, en donde o que vamos a facer é unha presentación técnica un poquiño do proxecto, non? A ver, o proxecto o baseamos en tres pilares fundamentais. Por un lado, algo que xa fixéramos en outras edicións e que comentara a directora, que é falar cos xóvenes. E onde vamos a falar os xóvenes? Pois onde están, nos seus centros de formación. Queríamos dirixirnos fundamentalmente aos xóvenes de cuarto de ESO. Unha edad fundamental para eles porque é onde teñen que decidir si van a seguir pois uns estudios ou outros estudios, non? Entonces, nós aí queremos valorizar o mar, mostrar o mar e darlle esa posibilidade de que o mar é pois un futuro profesional e que aínda en riba con eso pois non terían que sair da súa terra e que poderían desenvolverlo aquí no seu hogar, non? Outro punto importante que nós consideramos en esa valorización vai a ser a difusión. Non, hoxe estamos moi modernos, existen moitas redes sociais e obviamente as redes sociais o que fan é pois chegar á xente e chegar a todo tipo de xente. Entonces vai a ser unha das nosas bazas que vamos a expoñer aquí tamén e que sería outro dos pilares donde nos vamos, mediante audiovisuais, e manexando os medios de comunicación donde queremos difundir esa mensaxe que queremos falar. E por último, o terceiro pilar vai a ser precisamente a formación profesional dual. Isto quizás sea novedoso, non para os que xa levan tempo desenvolvéndolo, pero sí para nós, que en outras edicións non tocamos este tema tan directamente, e que despois de analizarlo e despois de escoitarlo consideramos que que mellor mestre para unha persoa do mar que un patrón dunha embarcación, que un armador, que lle poda explicar o que é o mar e que lle poda transmitir o interese do mar e o que lle poda transmitir as ganas de sacar por aí un futuro profesional, non? Entonces, eses van a ser os tres pilares nos que vamos a basar o noso proxecto. Eso non quere decir que teña moito que desenvolver, isto non é máis que unha mera presentación, ao longo do ano que ven temos moito traballo por enriba e que desde aquí xa pido a colaboración de todos os que estades aquí, porque sin vos pois este proxecto pois non tendría recorrido, non? Os necesitamos, os pedimos axuda e os vamos a estar pois dando un pouquiño a lata ao longo de todo o 2026 para que podamos todos xuntos conseguir facer pois posible un relevo xeracional do mar. Entonces, le vou a dar paso xa a María de Arenaria, que vai a facer a presentación. Bueno, María é asistencia técnica que temos os GAL para facer este proxecto. Ela e o seu equipo non son novos en esto, xa traballaron con nós en outras edicións. Por decirlo, penso que é unha persoa moi completa desde o punto de vista de que ella leva moitos anos en formación cos xóvenes, co lo cual é un sector que coñece moitísimo, que o mundo da xente nova, no que non sempre é difícil de tratar, e por outro lado, coñece perfectamente o sector, non? Tanto o sector pesqueiro como o sector marisqueiro como o sector acuícola, non? Entón, eu penso que é o complemento perfecto para que poda apoiarnos para a andadura deste proxecto. Entón, ela os va a desenvolver un pouco eses pilares que eu os decía, explicando cales van a ser as actividades que vamos a ter ao longo deste ano que ven, este ano 2026. Gracias, Rosa. Bueno, boas tardes a todos. Como xa vos dixo Rosa que temos aí os compañeros do País Vasco, me voy a cambiar de idioma. Yo os voy a hacer una presentación un poco más técnica de lo que son las actividades del proyecto, lo que va a ser el proyecto de aquí a un año. Es un proyecto de cooperación, como ya se dijo anteriormente. Es un proyecto bianual que está promovido por los grupos de acción local del sector pesquero de aquí de Galicia, en concreto por la totalidad, por los ocho grupos del sector pesquero que tenemos, los ocho GALPs. Tiene el apoyo de la Consellería de la Xunta de Galicia, está cofinanciado por el FEMPA y tiene la colaboración de uno de los grupos del sector pesquero de País Vasco, que luego entrará en directo para hacer también una ponencia. Que participen los ocho grupos que tenemos en Galicia hace que el proyecto tenga un carácter autonómico, es decir, se está desenvolviendo, como decía la directora xeral, desde la frontera con Asturias, desde la entrada que tenemos ahí representada la Cofradía de Ribadeo, que es la primera, hasta La Guardia, hasta la frontera con Portugal. Tenemos a los ocho GALP, tenemos 75 ayuntamientos que conforman los ámbitos de influencia de esos GALP y tenemos 63 cofradías de pescadores que son, pues, la parte fundamental, el protagonista fuerte del proyecto. ¿Cuál es el objetivo de este proyecto? La clave del proyecto es que pretende consolidar, que pretende dar a conocer, utilizar como herramienta fundamental la formación profesional dual, es decir, lo que la FP dual puede suponer para el sector marítimo pesquero en cuanto a la búsqueda y el encuentro de ese relevo generacional que el sector y la sociedad, pues, ansían, ¿no? Es decir, la gente que está estudiando, el alumnado de FP dual, qué salida puede tener en colaboración con los armadores y qué puede suponer para los armadores y para el sector pesquero en general el poder tener ese contacto con el alumnado de FP. ¿Qué se busca en términos ya un poco más en detalle? Difundir ese modelo de FP dual, pero adaptado de forma concreta al sector marítimo pesquero, implicar a los armadores, ya lo comentaba Rosa anteriormente, como parte fundamental, como mentores, ¿vale? Qué mejor para un alumno que quiere tener un trabajo, un futuro en el sector del mar, que tener un mentor que lleva toda la vida y tiene la experiencia y tiene el conocimiento. Visibilizar al sector pesquero como una opción de futuro, ¿vale? Como una opción de empleo cualificado, sostenible. Decía Rosa al inicio de su intervención que qué mejor que tener trabajo aquí y no tener que irte a otro sitio, qué mejor que trabajar de forma digna y sostenible y cualificada en tu casa, en tu tierra. También se pretende establecer sinergias entre el sector pesquero, las empresas relacionadas con el propio sector pesquero primario, ¿vale? Cuando hablamos de sector pesquero, ya todos los presentes lo sabéis, hablamos de pesca, marisqueo y acuicultura, pues mantener o establecer una sinergia entre ese sector pesquero y la formación, en este caso la FP dual, y también darle, pues, una vuelta de tuerca un poco a esa imagen que quizá tiene la sociedad gallega, ¿vale? O que tiene, pues, sobre todo la juventud, de lo que es el trabajo del sector en su imaginario, ¿no? Cambiar esa idea que hay del sector en el mar. ¿A quién va destinado fundamentalmente el proyecto? Este proyecto está concebido por y para el sector pesquero, es decir, aquí la clave es el sector pesquero primario, pesca, marisqueo y acuicultura. Entonces, el destinatario fundamental es el sector pesquero. Destinatarios directos de las actuaciones del proyecto son también los centros educativos, en concreto los institutos, la enseñanza secundaria obligatoria, en concreto cuarto de ESO, ¿vale? Los 16 años, que es la edad en la que en nuestro país, pues, puedes ya elegir si sigues avanzando en tu formación académica, si buscas un trabajo, si haces una FP, etcétera. Y también pusimos ahí los mayores de 16 años o alumnado de FP, es decir, gente que ya esté cursando un FP o que pueda estar interesada en realizar un ciclo de formación profesional, que sepa lo que puede suponerle para su futuro la FP dual y, sobre todo, la FP dual, lo que se pretende a través de este proyecto, pues, adaptada al sector marítimo pesquero. Las actividades que se van a desenvolver dentro del proyecto están enmarcadas en tres bloques fundamentales que os mencionaba Rosa. Por una parte, los centros educativos, por otra parte, la FP dual y, por otra parte, hay un componente muy potente en el proyecto que es toda la parte de promoción y difusión. En los centros educativos se van a realizar distintos tipos de actividades, como por ejemplo sesiones en las aulas, es decir, profesionales no solo de nuestro ámbito de la educación no formal, de la divulgación, sino profesionales del propio sector pesquero van a ir a las aulas. A contar, a informar y a formar a alumnado de cuarto de ESO sobre lo que es el sector pesquero primario aquí en Galicia, ¿vale? Va a haber visitas a centros relacionados con el propio sector pesquero, es decir, se va a poner a disposición el transporte, el acompañamiento técnico, el material que necesiten para poder visitar, pues, escuelas náutico-pesqueras, para poder visitar instalaciones marítimo-pesqueras, puertos, etcétera, para que sepan realmente y conozcan cómo es el día a día, la realidad del sector, ¿vale? Se les va a dar la posibilidad a alumnado que esté interesado de realizar embarques, de que puedan vivir una experiencia real de un embarque, de una jornada diaria en la vida de un profesional del sector pesquero. Y luego hay una serie de acciones también con los centros educativos que son ya como más a modo de premio, pero también para seguir conociendo ese sector pesquero y esa labor de los profesionales. Por ejemplo, una estancia en el Parque Nacional, en la isla de Ons, para conocer, pues, también lo que es el espacio protegido, lo que es la regulación o la actividad pesquera en una zona protegida, que no tienen por qué ser incompatibles. Y también va a haber una parte vinculada a la promoción del propio proyecto, que va a ser la participación, bueno, la presencia de este proyecto en la Feria de Dugal, que se celebra anualmente en Pontevedra en el mes de octubre. En centros educativos, el proyecto puso ya en marcha la comunicación con los centros de ESO de toda Galicia. Se está en contacto con más de, creo que casi 300 centros educativos, de los cuales algunos ya pidieron más información. Ya hay centros educativos inscritos de algún territorio GALP. Se va a trabajar con ellos fundamentalmente entre los meses de enero y abril para intentar que el buen tiempo a partir de abril hasta final de curso nos permita realizar esos embarques y esas visitas a zonas al aire libre. Y no se me queda nada de eso, ¿no? Luego, en cuanto a la jornada de FP Dual, es un poco la parte clave del proyecto. Es cierto que hubo algún proyecto anterior, alguna, podríamos decir, edición anterior de proyecto vinculado al relevo generacional en la que se trabajó con centros educativos, pero es la primera vez que se incide de esta manera en lo que puede ser la FP Dual como una herramienta para el sector pesquero en busca de este relevo. Entonces, está previsto realizar, probablemente en el segundo trimestre del próximo año, en los meses de abril o mayo, una jornada ya más técnica en la que se puedan abordar en detalle cuáles podrían ser los pasos a seguir, en la que se va a ofrecer toda la información, tanto para la parte de potencial alumnado o alumnado ya existente o actual de FP, como para la parte del sector pesquero, para los armadores, darles toda la información a ambas partes para que sepan cómo se pueden beneficiar, cómo pueden aprovechar o qué es lo que tienen que hacer para beneficiarse de poder estar en contacto y que unos puedan hacer sus prácticas o llegar a tener un puesto de trabajo en el sector y los otros puedan llegar a ser mentores, formadores y acoger a gente en prácticas, incluso poder llegar a tener ese relevo real, que es lo que se está buscando. Eso será una jornada técnica en la que tendremos ya ponentes de entidades que están hoy aquí presentes y que luego harán su intervención, que son entidades vinculadas, o sea, entidades del sector pesquero aquí en Galicia que ya tienen un proyecto previo, una experiencia previa en este tema que estamos hablando, que es Arbi, los armadores de Vigo, y Puerto de Celeiro, que luego nos contarán un poquito más en detalle. Y por última parte, sí, la última pata del proyecto es la parte de promoción y difusión. El proyecto cuenta con actos de presentación y clausura. Este es el arranque, pues, digamos, oficial del proyecto, aunque ya llevamos varias semanas trabajando, ya estuvimos haciendo, pues, visitas presenciales a todas las cofradías y asociaciones y cooperativas de armadores, pues, desde Ribadeo hasta La Guardia, todo el litoral. Habrá un acto de clausura. Habrá la jornada técnica que os mencionaba antes sobre la FP Dual. Se está haciendo en este momento una retransmisión en directo a través de un canal de YouTube, porque, como sabéis, pues hay un grupo colaborador de País Vasco y hay entidades del sector pesquero de distintos puntos de España que mostraron también su interés en poder participar en esta jornada. Todo el proyecto cuenta con una campaña de comunicación en la que va incluida, pues, una imagen de marca, una creación de un logo, unos colores, una cartelería que veréis, pues, de aquí al año que viene en todo lo que el proyecto difunda, un material de merchandising que se repartirá ya a partir del inicio de las actividades en centros educativos y otras actividades, y el material audiovisual que os comentaba Rosa. Y es que dentro del proyecto se está elaborando un vídeo promocional. Del que hoy vais a ver un adelanto, que esperemos que os guste, y se van a elaborar unas píldoras audiovisuales también para, bueno, un poco con el objetivo de moverlas en redes sociales, que van a estar protagonizadas por personas, hombres y mujeres del sector pesquero, personas en activo del sector pesquero, que van a contar un poco, pues, cuál es su día a día, cuál es su experiencia, qué les motiva de su trabajo y cómo animarían o cómo animan ellos a que otras personas, especialmente jóvenes, pues conozcan el sector y se animen, pues, a seguir conociéndolo y a incluso participar de él. Hoy veremos también un adelanto, que tenemos a alguno de los protagonistas aquí entre nosotros, y esperemos que os guste. Para más información podéis contactar bueno, con vuestros GALP, contactar con nosotros. Y por mi parte, muchas gracias. No quería acabar sin dar las gracias a los que estáis aquí hoy, dar las gracias a los GALP, a Rosa por contar con nosotros, a todos los que estáis presentes y a muchas personas que no están presentes, pero por la acogida que tuvieron las reuniones en las que nos recibisteis, escuchasteis la información del proyecto, seguís en contacto con nosotros. Muchísimas gracias a todo el sector. Y agradecimiento total a algunas personas que no tienen la visibilidad de cara al público, pues, que podemos tener mis compañeros y yo, pero sin los cuales, pues, no podríamos hacer todo lo que hacemos, que son los compañeros que están haciendo la retransmisión, los compañeros que luego nos degustarán con el picoteo de los productos del mar, los compañeros de diseño gráfico, sin los que todos estos logos, imágenes, cartelería y todo esto en tiempo récord no estaría hecho, y a los compañeros que también andan por ahí de audiovisual, sin los cuales, pues, los vídeos, las grabaciones, las fotos y todo lo que le pedimos, a veces en plazos imposibles, pues está hecho en plazo y forma. Así que gracias a todos. Bueno, pues muchísimas gracias, María, su equipo y, como decía, todas esas personas invisibles que sin ellas, pues, esto sería completamente imposible, ¿no? Bueno, también querría hacer una mención, porque antes estuve hablando con la directora y su director de la Náutico Pesquera de Vigo, que han acudido hoy a este acto, y que las náutico pesqueras son para nosotros piezas básicas para impulsar o estimular a los jóvenes. Lo comentábamos antes en privado, antes de empezar, de que nosotros cuando hemos hecho visitas a las náutico-pesqueras, para ellos aquello era como un parque temático, o sea, el ver las prácticas, cómo lo hacían, y yo creo que para ellos visualizar que no es el típico estudio de chapatoria, que tienen una parte práctica impresionante y que tienen unos medios, pues, que hacen que el estudio se haga muchísimo más liviano. Bueno, pues por eso nosotros ya hemos contado con las náutico-pesqueras en la anterior edición y ahora, pues, agradecemos de nuevo, pues, su colaboración bueno, pues para seguir trabajando a lo largo de todo este año. Sin más, le voy a dar paso, que no sé si ya se puede conectar, están en ello. Ahora sí que lo voy a presentar en español, por lo menos que se entere de que lo estoy presentando, ¿no? Pues a nuestro compañero del País Vasco. Quería deciros antes que los proyectos de colaboración nosotros desde los GAL los vemos como una herramienta fundamental, ¿no? Porque el coordinarnos, el hacer las cosas juntos, el extenderlas a todo el territorio, supone, pues, muchas veces conseguir objetivos y conseguirlos para una extensión de terreno muchísimo mayor, ¿no? Pero a veces nos veíamos limitados siempre a hacer estos proyectos en Galicia, no por temas de plazos entre las administraciones, el País Vasco terminaba o las otras administraciones tenían unos plazos distintos. Entonces, quiero agradecer el esfuerzo que ha hecho en este caso el País Vasco, porque ha mostrado interés desde siempre. Ya tuviéramos colaboraciones en anteriores ediciones, pero no como un socio que ha participado desde el comienzo. Esto, aunque hoy lo presentemos, llevamos pues meses, os puedo decir, preparando todo lo que ha sido este proyecto. Hemos tenido montones de reuniones y poco a poco, entre todos, mis compañeros de Galicia y mi compañero del País Vasco, hemos ido, pues, viendo qué sería fundamental para desarrollar en este proyecto y que, bueno, muy bien María os ha más o menos expuesto, ¿no? Seguiremos trabajando en colaboración, ¿no? Porque ahora ya nos toca ejecutar y, bueno, la presentación da mucho ánimo, pero ahora hay que ponerse las pilas y hacer todo lo que tenemos proyectado. Entonces, no sé si ya tenemos conexión. Ah, Hola, hola, hola. Ekaitz, buenas tardes. Bueno, te voy a presentar, ¿no? Ekaitz Urtiaga Martínez, de Itsas Garapen Elkartea, ¿lo dije bien? Es que mi vasco es un poquito limitado. Sí, Rosa, ya os lo pongo más difícil que vosotros a mí con el gallego, la verdad. Bueno, el gallego siempre me dices que un poquito lo entiendes, pero bueno. Entonces, Os he entendido, os podéis seguir. Ekaitz realmente pues es el que lleva el tema de los GAL en el País Vasco. Hemos tenido muchas colaboraciones con él y realmente, bueno, ya lo consideramos como los grupos gallegos, ya lo consideramos como un gallego más y como un amigo, ¿no? Entonces, bueno, agradecemos muchísimo el que lo hayamos captado para este proyecto de colaboración y, claro, te vamos a dar un poco la palabra para que nos cuentes un poco como lo que estáis haciendo en el País Vasco con respecto a este relevo generacional y, bueno, y un poco nos cuentes tu visión, o sea, un aperitivo, porque nos queda mucho trabajo que desarrollar a lo largo del 2026. Cuando quieras, Ekaitz. Bueno, muchas gracias, Rosa. Primero, agradeceros tanto a Rosa como al resto de los compañeros gerentes de Galicia. Aprovecho para saludaros a todos, que entiendo que la mayoría estaréis por allí. Saludos también a la directora general y a los presidentes de los diferentes grupos que también estarán por ahí, que yo también tengo el placer de conoceros. Y bueno, pues lo que decía un poco Rosa, ¿no? Al final siempre nos ha unido nuestro mar, siempre unidos por la misma costa, al mismo tiempo, que he dicho que he oído que ahí tenéis un buen tiempo, aquí no, hoy no nos ha tocado lo mismo. Y de esa unión, pues también nos unen también los mismos retos, ¿no?, que tenemos para el futuro. Entonces, desde Itsas Garapen Elkartea, pues siempre hemos estado abiertos a colaborar con nuestros compañeros de Galicia y esta vez pues más reforzado, digamos, con este proyecto de colaboración o de cooperación que tengamos. Como bien decía Rosa, en nuestro caso, la colaboración o la cooperación es más complicada a nivel particular porque en Euskadi únicamente tenemos un grupo de acción local pesquero, a diferencia de en Galicia, que tenéis ocho, pero esa limitación, por otra parte, nos da también una libertad en cuanto al funcionamiento de la cooperación con otras comunidades. Entonces, no tenemos ese calendario igual tan limitado y nos permite, pues, poder hacer este tipo de colaboraciones, pues, ajustándonos un poco al tiempo, en este caso, de los compañeros de los grupos de Galicia. Por situaros un poco sobre Itsas Garapen Elkartea, Itsas Garapen Elkartea, os decía, el único grupo de acción local pesquero de Euskadi, actúa sobre los 16 municipios más importantes a nivel pesquero, tanto en Guipúzcoa como en Vizcaya, además del puerto de Donosti, que mis compañeros ya han tenido posibilidad de visitar en el marco del relevo 2, ahí con donde estaba antiguamente la cofradía de pescadores, pues hay un proyecto ahora también vinculado a la gastronomía y a la puesta en valor del sector de bajura, que es el proyecto de Cofradía Itsasetxea, y que de alguna manera también es un poco el motor del relevo tanto en Euskadi, sobre todo a nivel comunicacional, ¿verdad? Lo que decía, lo veis ahí un poco en la diapositiva. El relevo generacional al final es un reto estratégico tanto para Galicia como para Euskadi y como creo que para todo el sector pesquero a nivel estatal. Y bueno, pues en Euskadi, pues, se apuesta por la formación, por la profesionalización y por la visibilización del oficio, ¿no? Ya hubo, como decía Rosa, esa colaboración para relevo número 2 y, bueno, entendemos que sumando estas acciones, pues nos acercaremos un poco en la pesca a la juventud y intentaremos consolidar, pues, estas vocaciones, ¿no?, con experiencias también reales. También destacar brevemente también que, aparte de relevo generacional, también queremos insistir un poquito también en el relevo ocupacional, ¿verdad? Porque sí es importante que la gente joven se anime a participar del sector pesquero, Pero tampoco olvidarnos, ¿no?, de gente como en el proyecto de Relevo 2 que hicieron también los grupos de Galicia, gente que por la situación vital, que no es necesariamente estudiante o que esté en época de estudio, que sea necesariamente demasiado joven, no les vamos a llamar tampoco mayores ni nada parecido, pero que también puedan, que en Euskadi la puerta de la pesca, digamos, está abierto para todos, somos pocos y todo el mundo es bienvenido, ¿no? Entonces, pues bueno, con esa pequeña mención también. De hecho, recientemente hemos tenido un proyecto también en Euskadi vinculado a las rederas y se ha conseguido que de un dispositivo, digamos, que hubiera de 15 personas, hayan participado 6 ya activamente como nuevas rederas ya profesionales. Entonces, y esas personas no eran, una persona sí que era joven, que era menor de 30 años, pero el resto no eran necesariamente jóvenes, pero cubren un espacio muy importante también en la profesión, en el oficio de redera, y pueden complementar, digamos, ese relevo generacional con este relevo ocupacional al que hacía mención. Si me pasas, Jesús, a la siguiente. Sí, un poco cómo visualizamos el proyecto. Como decía Rosa, el objetivo es colaborar, pero también manteniendo un poco, ¿no?, nuestra especificidad, digamos, en cada uno de los lugares, ¿verdad? En Euskadi queremos enfocarlo esta vez un poco a visualizar un poco la pesca, ¿no?, como una opción moderna, sostenible, tecnológica un poco, y que es compatible con el estilo de vida actual también de los jóvenes, ¿no? Vemos que, por ejemplo, en Euskadi hay partes de las campañas que es de salir y volver a puerto en cada día. Luego ahora, por ejemplo, está la flota parada, tienen 3 meses de parón. Entonces, bueno, ver un poco la parte bonita, ¿no?, las partes positivas e intentar destacarlas para que la gente joven también lo vea y lo vea como una opción viable y como una opción de vida interesante para su carrera profesional, digamos, ¿no? Por eso también queremos identificar jóvenes que ya están en el sector y que pueden ser referentes, que pueden ser modelos a seguir en sus comunidades, en sus zonas, ¿no? Y dentro de estos jóvenes, pues ver, ¿no?, visibilizar esos modos de vida atractivos que son compatibles con el trabajo en la mar, ¿no? Y de alguna manera, pues conseguir lo que se indica, digamos, en la cuarta diapositiva, que es que en el cuarto punto, de que estos jóvenes pues se conviertan, digamos, de alguna manera, en esta palabra tanto de moda ahora, pues que sean influencers positivos del sector, ¿no? Y que inspiren a las nuevas generaciones a participar de la vida de la pesca y que se incorporen al oficio, digamos, ¿no? La siguiente, Jesús. Y digamos que también mediante la estrategia general en Euskadi, no solo del GALP, sino también del gobierno y de las propias cofradías, es conectar a esta juventud con el sector, mediante la formación y mediante, pues, la práctica real, ¿no? O sea, al final, complementar esos estudios, digamos, en aula y en estas, lo que decía también Rosa, ¿no?, en estos centros en los que la tecnología ya es un valor añadido que digamos, que ofrecen la propia formación en el sector pesquero, pues acompañarla también luego con prácticas reales y que puedan participar, digamos, del sector y vivirlo ya directamente, ¿no? Y en esa parte, digamos, que tendremos dos iniciativas que luego os comentaré un poco y que seguramente los detallaríamos más en esa jornada, digamos, más técnica que comentaba María en la presentación, pero en Euskadi ya desde hace, creo que fue en el 2024, se empezó con la FP dual y entonces, pues digamos, se compatibilizan esa parte de escuela y esa Parte en empresa. En nuestro caso, en el parte del sector pesquero, sería en el propio barco, que sería lo que ejercería, digamos, como empresa, ¿verdad? Y estos programas también para despertar vocaciones y con ese orgullo del oficio, ¿no? Y esa tecnología y, digamos, pues visualizar un poco la pesca, porque a veces desde jóvenes, ¿no? Siempre se sueña, ¿no? Con ese tema, siempre digo yo esta comparación, ¿no? Que a veces pensamos en los astronautas y cómo todo su mundo de tecnología, etcétera, y creemos hoy en día, ¿no? Que los barcos tienen también suficiente tecnología como para ser ya directamente también atractivos para esta juventud que se pueda unir al sector pesquero. En Euskadi tenemos principalmente tres escuelas de pesca y, como os decía, bueno, las escuelas de pesca están llenas de estudiantes, pero esos estudiantes finalmente no se quedan en el sector pesquero. Bien se quedan en tierra, en funciones, digamos, vinculadas a tema de motores, máquinas, etcétera, o bien se van a otros sectores marítimos, pues como puedan ser ya la náutica, pues, más recreativa, o los charters, o los cruceros, o este tipo de cosas. Es decir, se nos van de Euskadi a Ibiza, por decirlo de alguna manera. Entonces, el objetivo es un poco que esos alumnos que ya están cursando los estudios en nuestras escuelas náutico-pesqueras, pues se puedan dedicar finalmente a la pesca. Os iba con este palabra un poco que os decía antes también en la presentación de influencers de la pesca, ¿no? Se trata un poco dos patas, ¿no? Por un lado, buscar esos perfiles locales, ¿no? Que tienen arraigo, que conocen el mar, que conocen la vocación por la pesca, que han tenido familiares, amigos, que todavía tienen amigos también en la mar, pues que puedan ser también como nuestros embajadores un poco de la pesca, ¿no? Hablo de deportistas, cocineros, ya sabéis que aquí también la gastronomía tiene mucha importancia. Entonces, pues bueno, intentar unir esas personas que son exitosas en su profesión, pues con sus propios amigos, propios compañeros de su propio municipio, pues que se dedican a la pesca e intentar visualizar un poco el oficio como algo atractivo. Con lo que os decía antes también, narrativas de estas vidas atractivas, compatibles con el oficio. Pues decir que, bueno, que la oficina es el propio mar, ¿no? Que disponemos de tiempo, lo que decíamos antes, ¿no? El tiempo que nos permite, digamos, el tiempo en el que el barco está en parada y no sale a la mar, pues que nos haga también, pues, sentir esa parte positiva de la profesión, ¿verdad? Y eso, pues lo pretendemos hacer ahora con una un poco mentorización y que esas personas también del propio sector que ya hemos empezado a identificar, os hago un poco de spoiler de lo que hemos empezado a hacer. De hecho, mañana tendré una reunión en Hondarribia con el primer grupo. Hemos identificado, creo que son ocho personas entre la flota de pesquera de Hondarribia, que son jóvenes, que digamos pueden tener un modo de vida atractivo y que puedan servir un poco de ejemplo o de inspiración para las nuevas generaciones, pues queremos, digamos, darles herramientas, darles una monitorización, una mentorización para que ellos mismos puedan pues, grabarse en su día a día, mostrarlo también en sus propias redes sociales, en alguna red social igual, algún perfil que podamos crear también expresamente para la ocasión y con ese objetivo, ¿no? De inspirar a su entorno y de poder escalar el mensaje, tanto en redes sociales como en propios eventos que se puedan hacer en Euskadi, en ferias, incluso en alguna jornada que haremos también dentro del propio proyecto y que se llevará a las propias escuelas náutico-pesqueras de aquí, de nuestra región, de nuestra comunidad autónoma, ¿vale? Por dar un par de detalles, Jesús, la siguiente ya, por dar un par de detalles sobre la formación dual y diferentes iniciativas que se están llevando en Euskadi, pues bueno, lo que os decía antes un poco, la siguiente ya, Jesús, El modelo dual de aprendizaje más centros en empresas, en este caso en Barques, ya se lleva haciendo en Euskadi desde el 2024, se hacen en el primer curso. Los que os decía antes, estos son los centros de referencia, la Escuela Náutica Pesquera de Bermeo, la de Ondarroa y la Escuela también Náutico-Pesquera Blas de Lezo de Pasaia. Ahí veis los diferentes ciclos, entiendo que serán similares a los que se puedan dar en las diferentes escuelas náuticas, náutico-pesqueras también de ahí en Galicia. Y la finalidad, pues eso, esa inserción cualificada, competencias reales de puente y máquina y de seguridad marítima. Y las ventajas, pues un poco eso, que se adecua un poco la oferta a la demanda, que tienen una mentorización sectorial, directamente hacen sus prácticas a bordo y les da, digamos, también esos acceso a los días de mar que les son necesarios luego para poder tener la acreditación profesional. Otra iniciativa que tenemos también aquí es Itsasoratu. Itsasoratu es ir al mar, digamos, de alguna manera en euskera. Ya sé que nosotros con el euskera os lo ponemos más complicado que con el galego, vosotros y vosotras. Y bueno, lo que os decía, esta es una iniciativa que estaba ya desde antes que la formación, la FP dual, digamos, implantada en el sector pesquero aquí en Euskadi. Esta iniciativa es unas pequeñas prácticas remuneradas que se hacen durante 20-30 días entre el primer y el segundo curso digamos, dentro de la formación que tienen las escuelas náutico-pesqueras y suele ser, ahí ponemos 20-30 días, suelen ser una o dos mareas que suelen hacer los alumnos en junio-septiembre, es decir, en nuestro caso en la campaña del bonito, ¿vale? Normalmente suelen venir acompañados con unos apoyos económicos que suelen tener una gratificación por el embarque, el alta en la seguridad social, EPIs, digamos, es también una gratificación que se le da tanto al alumno como al armador para que, por un lado, para que el alumno se anime a hacer esas prácticas y para que al armador, pues el hecho de tener un alumno a bordo, pues no le genere tampoco gasto y que le podamos ayudar, digamos, a incorporar a estos chavales y chavalas a bordo y que puedan participar de esta pequeña práctica o de esta pequeña salida o estas jornadas de 20, 30 días, estas mareas que hacen vinculadas al bonito. Tienen esta tutorización a bordo y luego, pues bueno, se hace un informe final sobre el aprendizaje que ha habido. Entre el 19 y el 25, bueno, ya veis que hay cerca de un centenar de estudiantes en artes menores, en bajura, en arrastres, algunos también en atuneros y, bueno, en este último año 2025, según me pasó mi compañera Orbais, que también es colaboradora activa del proyecto de relevo generacional, pues ya veis, hemos tenido 12 empresas, 10 de bajura y 2 de arrastre, y han participado, pues, alumnado de grado medio y superior de las tres escuelas de Euskadi. Lo que os decía, facilitamos días de mar, es una primera experiencia real ya a bordo y, bueno, con el objetivo un poco de rejuvenecer la flota y de consolidar en este relevo generacional con vocaciones sólidas, es decir, darles a probar e intentar que la experiencia sea lo más amable posible para que encendamos esa chispa en nuestros jóvenes y quieran, una vez terminen sus estudios ya oficialmente, pues pasar a ser ya miembros activos de una tripulación y participar ya, digamos, de manera real y de manera directa en el propio sector, ¿no? Acercar puentes, artes, normativa, en condiciones seguras y tuteladas, condiciones a bordo. Y bueno, el impacto es, pues, que cada vez tenemos más empresas que parece que van colaborando, viendo que la experiencia pues, es satisfactoria y damos esa posibilidad a los estudiantes de probarlo y de tener una experiencia real un poco continuada y vinculada a su propia formación, ¿vale? Y otra tercera iniciativa. Es un poco en el marco del proyecto que os comentaba antes, que está situado en la antigua cofradía de pescadores de Donosti, de San Sebastián, y allí hay lo que nosotros llamamos más que un restaurante, ¿vale? Está un restaurante en el que únicamente se puede degustar pescado por los arrantzales, los pescadores vascos de artes menores y de cerco, y dentro se utiliza, digamos, ese local como vía pues de socialización también del propio sector. Y dentro de esa socialización está el proyecto o la iniciativa Isan Arrantzale, ¿vale? Isan Arrantzale, que traducido sería como sé pescador, es decir, anímate a ser pescador, digamos, tiene como eje estratégico el relevo generacional, y aquí ya sí que vamos más un poco a la sensibilización y a ir dando las primeras pinceladas de lo que es el sector a otros colectivos más jóvenes, ¿no? Intentamos acercar al sector pesquero a jóvenes, niños, niñas, adolescentes de diferentes edades, que puedan conocer el sector pesquero y que puedan de alguna manera ya tener esa primera idea que genere un germen que les pueda, digamos, suscitar ese interés de que puedan participar y que puedan ser luego futuros arrantzales o rederas o rederos o pescadoras que puedan incorporarse al sector. Como veis un poco, aunque tenemos ahí las palabras también de nuevo en euskera, lo reparten en dos franjas de edades. Por un lado estaría la de 6 a 12 años, que es la que pone, ya veis que ahí pone Kaiatik, que es como desde el puerto. Entonces son talleres de pesca, de cocina, visitas a lonjas, a cofradías, a museos del pescador, a museos marítimos y actividades también de pesca, pero pesca, digamos, recreativa desde tierra, digamos. Se les sube en un barco, digamos, de pasajes que hace el trayecto entre el propio puerto, digamos, de San Sebastián y la isla de Santa Clara, que está situado allí mismo en la misma bahía de la Concha, y entonces, de alguna manera, ya montan en un barco y sienten lo que es la mar ya de cerca y luego hacen pequeñas experiencias de pesca, ¿vale? Por otro lado, ya para los jóvenes de 11 a 17 años, ahí así, existe un barco, es un barco de lista sexta, que está capitaneado por un antiguo pescador que bueno, hace, digamos, dentro de sus salidas, unas, digamos, de pesca recreativa, otras también propiamente de salidas turísticas como tal, también deja un espacio para poder tener salidas en este barco Oribay con estos chavales y chavalas adolescentes de 11 a 17 años, los que ya, pues bueno, van viendo un poco ya lo que es el barco desde dentro, ¿no? También dándoles unas primeras pinceladas de los que son los diferentes roles a bordo, tratando el tema de la sostenibilidad y viendo un poco la tecnología también que utilizan en los propios barcos, aunque sean de lista sexta y de una tecnología igual un poco más limitada que los barcos profesionales de pesca profesional, pero bueno, por ir un poco, pues que vayan conociendo un poco lo que es un barco desde dentro. Y eso, lo que dentro de la educación secundaria, pues también tenemos estas visitas a lonjas que decía antes, también escape rooms dentro del puerto y bueno, ya veis también la participación anual de este año 2025, pues que han tenido más de 1.300 jóvenes que han participado en las diferentes actividades que se han propuesto desde Cofradía, que es digamos, el proyecto impulsado por la OPE de Guipúzcoa, OPEGI, y que, bueno, y la idea es, pues, mantener esta iniciativa y que se pueda ir ampliando poco a poco. También desde Vizcaya a Guipúzcoa, a diferentes también municipios de Guipúzcoa y, bueno, crear una red de que más pronto que tarde, pues, pueda Ser referencia en cuanto a la pesca y en cuanto a lo que es el conocimiento de la pesca, tanto por jóvenes, pero también por mayores, que la pesca sea conocida y de alguna manera acercar también nuestras profesiones, nuestros productos tanto a la juventud como a la sociedad en general. Y bueno, lo que os decía un poco, ¿no? Euskadi, pues, reafirma ese compromiso con el relevo generacional, con la profesionalización y con ese orgullo del oficio, ¿no? Intentando también, pues eso, que la pesca sea una opción atractiva para la juventud y que, pues, también trabajemos con hechos y no tanto con palabras para demostrarlo. Y ahí, bueno, simplemente os he puesto unas pequeñas imágenes de lo que os decía, los chavales ya un poco más adolescentes que van en la iniciativa Barkutik, que es ya desde el barco, con el barco Oribai. Ahí está Iñaki, que la verdad es que les transmite esa pasión, si habiendo sido él también pescador. Y bueno, otra serie de imágenes que tengo por ahí, Jesús, que, bueno, ya veis, está más para los jóvenes, más ir, digamos, sensibilizando con pequeños experimentos, con pequeñas cosas y que, bueno, ir creando un poco ese interés de lo que es el sector pesquero. Y bueno, creo que poco más por nuestra parte. Ahí están un poco nuestros barcos y un poco vinculado a la tecnología y ver que esos barcos, bueno, vamos a decir que son naves espaciales, pero sí son naves marítimas. Entonces, impulsar también la tecnología y como llave para intentar atraer a nuevas generaciones. Y bueno, en eso seguiremos. Ahí os pongo también las tres escuelas náuticos pesqueras que tenemos en Euskadi. Ya para finalizar un poco a nivel chascarrillo, creemos que al final toda pequeña acto suma, entonces hay que ir, pues eso, dando pequeñas pinceladas y que puedan ir sumando hacia un todo. Y eso, lo que decía, una pequeña pincelada, recientemente en estas jornadas que os decía que hemos tenido un poco para ir conociendo a los chavales en Hondarribia y ver cuáles pueden animarse a ser esos futuros influencers, hemos identificado chavales que ya lo han sido sin saberlo, ¿no? Digamos, chavales que por su modo de vida digamos, han compartido con sus amigos cómo van a trabajar, qué lado positivo tienen de que, bueno, pues que hoy en día en Euskadi afortunadamente ya con la pesca se puede ganar la vida uno dignamente y con un sueldo más que digno en este caso, y los chavales lo ven, los chavales ven cómo su amigo está en la pesca y tiene 3 meses ahora libres, tiene un dinero ya para poder gastar en cosas que en los que sus compañeros que todavía están estudiando no, igual todavía no pueden. Y es verdad que dentro de la cuadrilla de amigos de uno de las personas que tenemos identificada, pues ya hay cinco que se han apuntado ya a la escuela de pesca de Ondarroa para poder iniciarse de nuevo. Entonces, bueno, tomando eso como un pequeño punto de partida, pues intentaremos que esa pequeña experiencia a nivel local pues pueda, digamos, de alguna manera estructurarse y poder hacerlo ya a nivel Euskadi. Y también sabemos que todo lo que hagamos será poco, pero también pensamos que no podemos quedarnos parados cruzados de brazos y que si con estos proyectos podemos conseguir pequeñas acciones que nos vayan sumando uno a uno, nuevas personas al sector pesquero, pues como ha sido la experiencia un poco de las rederas que os comentaba antes, pues ya lo consideraremos un éxito porque al final el sector somos todos y tenemos que intentar remar de la manera que nos permita a cada uno su posición. Nada más, agradeceros vuestra atención, disculparme por no poder asistir, ya sabéis cómo son los finales de año, que no son fáciles para poder desplazarse, estamos además en plena Justo cerrada la convocatoria de ayudas la semana pasada. Así que, bueno, si todo va bien, esperemos poder vernos pronto, que os pueda visitar en el marco del programa Relevo para esa jornada técnica y, por supuesto, deseando también recibiros aquí en Euskadi y que os tenemos preparada también una pequeña experiencia para las personas que vengan de pesca, turismo o de demostración de pesca y que pueda también servir para inspiración también para las personas que nos puedan venir a visitar. Así que sin más, agradecer como siempre a todos por vuestra atención, por vuestro siempre pensar en Euskadi también para colaborar, Rosa y todos los compañeros, no me dejo a nadie, Rosa, Laura, Elena, Rosana, Manuela, Fede, Guillermo y Tamara, que sé que está de baja, a todos un saludo, a todos los presis, a todas las autoridades y hasta siempre. Bueno, no sé si tenéis alguna pregunta para Ekaitz, aunque no sé si ya se nos fue, pero si tenéis alguna pregunta que le podamos transmitir. Vale, pues nada, seguimos entonces con el programa. Bueno, apuntaros de lo que él habló, que ya veis que estamos coordinados, que ellos también están haciendo esas píldoras, están buscando influencers, pesqueros, que es como les vamos a llamar, ¿no? Y bueno, esperamos poder, bueno, pues todo el material que nosotros elaboremos aquí en Galicia, poder transmitirlo para el País Vasco y viceversa, ¿no? Que ellos nos puedan trasladar también los que ellos están haciendo, porque en eso consiste precisamente la colaboración. Bueno, sin más, vamos a pasar para la siguiente ponencia, ¿no? Con las de relevo generacional, sector pesqueiro e acuícola, ¿no? Entonces aquí contamos con José Antonio Pérez Sieira, presidente de la Federación Gallega de Cofradías, que puedes venir. Y luego con Lino Suárez Blanco de Omega. A ver, queríamos traer, cuando hablamos de sector de relevo generacional, muchas veces interpretamos que el relevo generacional del mar es exclusivamente la pesca y el marisqueo, pero también no queríamos olvidarnos de la acuicultura, ¿no? Entonces, por eso, pues, está con nosotros aquí Lino Suárez, que viene pues un poco en representación de Omega. Sabéis que Omega es una entidad que acumula la representación, digamos, de más numerosa cuantitativamente de los bateiros de Galicia. La batea es algo pues, importante, ¿no? Desde el punto de vista de que somos los mayores productores de mejillón de Europa, ¿no? Y esa gran concentración de mejillón se concentra en las rías gallegas. Y, por otro lado, contamos con José Antonio Pérez Sieira, que es el presidente de la Federación Gallega de Cofradías de Pescadores, un viejo conocido, porque yo ya lo conocí cuando yo era joven, o sea, imaginaros, en los años 90, ¿no?, del siglo pasado, y bueno, llevamos una trayectoria juntos desde hace muchos años. Él fue presidente del GAL, con lo cual es conocedor de los GAL, y bueno, creo que también puede hablarnos un poco de lo que es su perspectiva de la pesca y su perspectiva del relevo generacional. Entonces, vamos a empezar contigo, José Antonio. Vamos a ver, yo antes le hablé y le dije: "Por Dios, sé optimista, ¿eh? No seas pesimista, no me digas cosas todo negativo, porque es que si no". Pero bueno, yo esperemos que sea objetivo, ¿no? Si me pasas también, así no estamos. Entonces, la primera pregunta que quería decirte era con respecto, ¿cuál crees tú que son las causas de la falta de relevo generacional? Home, as causas, se vamos a ser un pouco máis realistas do que estamos vendo ahora mismo, pois a principal causa que nos vai a afectar é poder sacar un sueldo digno manter unha familia, non? Sabemos que estamos atravesando unha crisis moi profunda no que é no sector da pesca, no sector marisquero. Levamos uns anos moi malos e estamos intentando revertilo. É certo que o sector pesquero, máis o sector marisquero, é un sector que traballa en colectivo máis ben. Podemos mostrar que aquí hai moitas mariscadoras, que é un traballo colectivo que ás veces van traballar para facer regeneracións, para facer siembras, e ao final non sacan. Non sacan el rendimento, ou se cada non cobra nada ao mes, porque ven unha riada, porque lle morre o marisco, porque entonces é moi difícil, non? Moi difícil porque mismo vas a calquera puerto, a calquera muelle, calquera persona que veña do mar. Os comentarios que son é que, claro, pois non ganamos nada, non sacamos nada para diante, e, bueno, todos son os mismos comentarios, non? Entón, eso afecta moito. Unha das principales causas tamén é que non temos axuda ningunha. Non temos axuda, a burocracia mismo, o sector é unha burocracia, se nos poñemos a mirar todo o canto temos que facer no mar, se non falemos dun barco dunha empresa grande, estamos falando dun barco de baixura, barcos de litoral, que simplemente, cando te pos a facer un despacho, que si botiquins, que si tasa de faros, que si ISM, que si radiobaliza, bueno, infinidade de cousas que temos que os gastos que temos que facer ano a ano, algúns inútiles totalmente, como o tema de botiquins, tirar medicinas, bueno, infinidade de cousas, non? Eso merma na xente. E despois non temos axuda ningunha. Axuda refiérome, cada día temos máis problemas con todo. Por poñerche un exemplo, ou ponemos un exemplo. O día 10 de enero empezamos cunha nova normativa donde temos que empezar cunha previa antes de chegar ao puerto de 4 horas. Pero se eu estou a 10 minutos do puerto, como vou facer unha previa de 4 horas? Estamos explicando, dicindo por activa por pasiva. Xa empezamos facendo cousas co reglamento do control. Non nos fixeron caso nada, ainda endureceron máis. E agora, o día 10 de enero, vamos a endurecer máis e sáfate. Eso a nós desanímanos totalmente. A calquera persona o que está pensando é dicir: "Como veña por aí un que me compro o barco, xa o vendo, listo". Claro, porque non lle vou deixar ao meu fillo unha herencia envenenada que non pode zafarse, non? Pero bueno, eu, a verdad que eu son realista, eu sei que son ciclos, ciclos, porque pasou toda a vida, xa desde eu que era pequeno, o meu pai pasaba o mismo, temporadas boas, temporadas malas, a verdad que non había tanta burocracia, eso sí, pero bueno, eu penso que ten futuro, non? Eu creo que temos futuro, hai que a xente empezar a cambiar os hábitos, porque a xente, o novo relevo generacional é o que nos está cambiando os hábitos a nós, do consumo de peixe, a xente que vai a estudiar, é certo que as escuelas náuticas están cheos de xente, pero non van pa mar, eh? Si teñen un chollo mecánico na Frinsa ou nunha fábrica, van pa ali e non van botar 20 días no mar como botábamos nós ou como botaban nosos pais ou nosos abuelos, non? Entonces, eso vai cambiando un pouquiño todo, non? Pero bueno, eu creo que a xente nova, pois que vai se adaptando tamén, si hai futuro, si sacas un sueldo digno e todo, pois eu creo que se está vendo vida, non? A ver, está claro que hai moitas cosas que están na nosa man e hai cosas que non están na nosa man. Entonces, moitas veces a burocracia que xa nos ven incluso de Europa e todos estes papeleos, todo ese que fala, que sempre cando nos juntamos nos dicen que vai a desaparecer, pero ao final cada vez temos máis, non? Pero que pensas ti que podería facer o sector, o sea, directamente o sector, para intentar atraer a xente moza olvidándote da administración, olvidando da burocracia, olvidándote de que poderíades facer vos para atraer a xente precisamente a que exista un relevo, a que podan? Que se te ocurre? Home, o que se me ocurre, pois, é facer máis campañas de divulgación, por exemplo, e atraelos. Eu acórdome que cando eu empecé de patrón maior, así, pois moita xente viña polas cofradías, viña a buscar plaza para ir ao mar. Ahora vese que non veñen, claro, non veñen porque non ou eles non creen que haba futuro, que haba ou que non haba. A verdad que cando o tema está complicado, todo nos leva ao mismo camiño, ou creo eu. Aquí o que peligra é a soberanía alimentaria. Si non hai se peligra iso, se ti non és capaz de sacar un sueldo digno, a xente non che vai a vir. Eso é moi difícil que che veña. Nós podemos intentar convencelos, explicarlle, dicirlle o que se pesca, ou como, pero se non és capaz ao cabo do mes de sacar un sueldo digno, a xente vai a buscar outros traballos. Ahora mismo a xente está compaginando mar con terra, outro está marchando para fora, pero é por iso mismo, non é por outra cousa, porque o mar, o que nace ao lado do mar, gusta o mar. Eu penso que todos os meus compañeros lle gusta o mar. A cuestión é que ti formas unha familia, chegas a formas unha familia e que seas capaz de tirar para adiante, non? Para que seas capaz de formar unha familia e ser capaz de mantela, claro. Iso é o principal. Pois, xa che digo, eso, para min, fomentar todo eso, esas campañas, serían esenciales, que eles viran o que é a realidade eso, non? Vosotros nas cofradías tedes algo semellante, un pouco como falaba Ekaitz, non? De facer a mellor esa difusión ou esa promoción ou de recibir visitas de colexios ou de institutos, ou tedes algo, algunha, non? Ou normalmente non? Sí que se está facendo en Ribeira, sí que se está facendo, van visitas ás lonjas, ás escuelas, todo eso, pero claro, eu, por exemplo, no lado do noso compañeiro, eu ben entendo perfectamente, sei como traballan eles, pero eles teñen 160 e pico de barcos, pero onde temos 4.000, ese é o problema, entendes? 60 e pico de barcos, barcos de altura de litoral, enseñas a traballar, sempre hai, pero claro, na baixura, o que é a propia baixura, onde traballa un armador, un autónomo solo, ou un con compañeiro, ou con outro, é moi diferente. Pero claro, hai que intentalo, hai que sermos capaces. Se nos fijamos ahora mismo, calquera cofradía que vayamos, os paneles están cheos de barcos á venda. Antes si se compraba, antes pondrías un barco, se che compraba o compañeiro do lado, ou compraba cho calquera. Ahora é moi difícil vendelo porque temos ese gran problema. Pero claro, difusión sí que temos, hai que seguir téndoa. Ahora mismo estáse preparando na Lonja de Ribeira outra fórmula para enseñar á xuventud a que vexan como se vende ou como se fai as capturas, bueno, como se pesca, como non se pesca cada arte que hai, pero a cuestión é que seamos capaces de chegar a eles, non? En ese momento. Porque claro, eu como te digo, eu podo explicar, podo dar, que dicir, bueno, pois mira, temos futuro, pero se van polo muelle e empezan todos a berrar, e aquí non ganamos nada, porque non hai nada, é moito máis difícil, non? Porque é a realidade, é o que hai, é a realidade. Ben, vamos a dar paso entón a Lino para que, bueno, creo que traes unha presentación, non? Ah, non, perdón, me decían que. Ben, entonces, as preguntas son un pouco o mismo. Con respecto, outro día estivemos unha visita ali con vos, estivemos con a vosa directiva, falando co presidente, e bueno, non sei se foi a miña sensación de que estabais un poquiño máis optimistas desde o punto de vista de que pois estades innovando, estades intentando, bueno, pois buscar pois outras fórmulas que os permitan pois que o traballo non sexa tan penoso, quizá na batea non é tan penoso como poda ser nunha embarcación. Entonces ti como ves o tema? A ver, nosotros desde, bueno, buenas tardes y gracias por la invitación, lo primero, y este es un tema que efectivamente mayoritariamente es pesca, pero sí que afecta al marisqueo y a la acuicultura, por supuesto. Hoy, por un detalle, leí en la prensa, que ya no sé si es verdad o no, porque a veces ya no sabes lo que es cierto o no, pero he visto que hay parques de cultivo a la venta en Wallapop. Entonces, a veces tenemos que hacer una reflexión, siempre hacemos las soluciones prácticamente en directo, ¿no? Y encima, como dice mi presidente, que me gusta la expresión, encima da roda, moitas veces, ¿no? Pero nunca nos pensamos o no, nos planteamos las preguntas correctas de por qué llegamos a esta situación, ¿no? Nosotros desde Omega, y lo que hablábamos el otro día, sí que hicimos, cuando hacemos el DAFO y vemos todas las debilidades, las amenazas, las fortalezas y las oportunidades, una de las amenazas y debilidades que teníamos es efectivamente ese relevo, ¿no? Y te preguntas por qué hay ese problema de relevo generacional. La presentación que hizo el compañero anterior, el de Euskadi, me gustó mucho. Podíamos suscribir todo lo que puso en esa presentación, simplemente cambiar las banderas y los nombres y las palabras raras en euskera, pero prácticamente es lo mismo. Me quedó una duda, porque cuando te preguntan por qué hay ese problema de relevo, ¿no? ¿Por qué los hijos y las hijas no siguen con la actividad de los padres, ¿no? Y normalmente siempre que se le pregunta a este es de: nosotros mismos le decíamos que no siguieran nuestra labor, ¿no? Porque es duro, porque hace frío, es penoso, no se gana lo suficiente, etc. Y me gustaría saber si en Euskadi es igual, o es algo intrínseco solamente nuestro, ¿no? De los gallegos. De, no, eu xa traballei moi duro, ti vai para unha oficina que haces moito mellor, quentiño, tal. Non sei se é así ou no es así. Nosotros, lo que te decíamos el otro día, tuvimos un proyecto justo, aparte nos coincidió durante el inicio de la pandemia, que se llamaba Proyecto Batéate, que es Busca tu lugar en el mundo, que estaba dirigido a niños y a, bueno, chicos y chicas de cuarto de la ESO, ¿no? Para ver, efectivamente, dar la opción de trabajar en el sector mejillonero más que como una alternativa, como una opción real, mayores, ¿no? Y a mí, por ejemplo, me fue, bueno, tremendamente complicado hacerlo porque hubo que hacerlo bueno, online con los colegios y los institutos y fue duro, pero también fue curioso. Y a mí, por ejemplo, me dejó preocupado porque la mayoría de los niños y niñas no sabían absolutamente nada. Pero cero, ¿eh? Y hacían preguntas como si le hablaras del cultivo de la oliva en Andalucía y yo decía: "Ostras, pero ¿en serio?". O sea, Colegios, institutos de Vilaxoán, de Ribeira, de Rianxo, incluso de Vilagarcía. Unha batea, non sei o que. Ah, creo que son cousas que están aí que se venden de mar, pero non sei, aí que fan? E claro, eu digo, va, seguro como son adolescentes, estánme tomando pelo, están ríndose de mí. E, efectivamente, non. E as preguntas que facían, que cando se ibas indagando un pouco máis, era canto valía unha batea, ou canto pode chegar a valer unha batea, canto se traballa, se hai vacacións ou non, todo ese tipo de cousas. Entón, bueno, creo que hai moito traballo que facer, e creo que é un traballo que hai que facer dende o inicio, dende que os rapaces son pequenos, ¿no? De algo que realmente valores, que o valoren como algo real, que podan chegar a facer, pois, o día de mañá, que digan, pois eu quero ser isto, pero un traballo moi moi complicado. Optimistas, sí, claro que sí, non somos optimistas. É o que falamos outro día, nós desde Omega facemos toda a cadena de produción, dende a recollida da semente de mexillón ata a comercialización final, hai un montón de ramificacións donde sí que pode haber un encaixe para esa xuventude. E a no tan xoven, que tamén gustoume o que dixo o compañeiro de Euskadi, que a veces solamente pomos o foco na xente xoven, e tamén hai moita xente que non é tan xoven e que ten que traballar e ten ganas de traballar. E creo que tamén é unha oportunidade para eles. E falabas de que entonces vosotros si tedes visitas con xóvenes nos institutos, e a reacción deles, o sea, o ven como, bueno, o vamos, porque hubo unha temporada que todos sabedes que estaban de moda as granjas escolas e todo o mundo iba ás granjas escolas. Nos me acordo de que empezamos a introducir, cando empezábamos cos GAL, eses proxectos de levar aos rapaces e tamén nos encontramos con o mismo problema, de que a xente descoñecía para o suposto familias de pescadores e non sabían nada do mar, familias de bateiros e non sabían nada da batea. Entón, bueno, chocounos, no? Eses rapaces o ven como unha diversión ou alguén mostra interés de decir, oye, e eu para de maior dedicarme a isto, que tería que facer? O sea, quero decir, se mostran receptivos en verlo como unha profesión? Sí, a ver, ben é certo que para conseguir ter atención da rapazada tes que darlle algo que sea de primeiras atractivo. Entón, claro, de primeiras para eles unha excursión, salen da escola e o toman un pouco, pois, algo máis lúdico que algo máis serio, se se permite a expresión. Pero sí que eu noto, a ver, por exemplo, na miña casa, a miñas irmás e a miña muller son mestras, entón teño, claro, esa información de primeira man que tamén é moi interesante, e sí que están facendo actividades cos colexios, os rapaces flipan. Porque din, oh, non sabía como o tema das mariscadoras chamoulle moitísimo a atención. De feito, hai un feedback moi importante. Se poden valorar como unha profesión de futuro? Pois non o sei, pero por lo menos posa semente en ese momento. E creo que tamén algo de corazón de sentir un pouco a camiseta porque a veces tes que facer as cosas por vocación, que cada vez é menor, e creo que é moi importante para ter moito éxito, no? Na vida profesional. Claro, sí. Bueno, falabas tamén porque moitas veces agora estamos falando tamén, de feito temos un proxecto que aproveito para deciros que de colaboración con respecto a pescaturismo, non? Que vamos a facer unha xornada tamén o venres, que estades tamén invitados a partir das 5 perdón, das 10 da mañán, xa aproveito para facer o sponsor, pero sí que nosotros moitas veces o turismo mariño e a pesca turismo non é solamente como unha posible fonte de saída, sino como unha valorización do sector. O sea, a veces vemos que o sector está como desprestixiado por o propio sector, como decíades, non? Pero que a xente non quere adicarse a la pesca porque non o ve un traballo que nin que vaya a ser rentable, nin que vaya a ser, pois, prestixioso, ni que vaya a ser, non? Eu ponía outro día o exemplo que me parece, os parecerá ridículo, pero decía: que buenos son os americanos. A xente que cuida as vacas e os rapaces de pequenos todo o mundo quería ser vaquero, non? Entonces, claro, realmente nos vendieron unha profesión como a mellor do mundo, non? Cuando realmente os señores estaban cuidando as vacas no campo, era super dura, super penosa, teñan que levarlas ao monte, pasaban frío, non? Pero bueno, nos lo vendieron, entonces supieron vendernos un produto. Entonces, esa é un pouco o que ve. Ti pensas que eso ten posibilidade de que poden, pois, non sei, a xente valorizarlo, empezar a concienciarnos nos mismos de decir, o vamos a valorizar, o vamos a transmitirnos, lo vamos a creer para que logo teñamos? Sí, claro, de feito, trabállase moitísimo no término sostenible, sustentable, ¿no? A nivel medioambiental, pero a veces déixase moito de lado esa parte económica. Na parte do ecoturismo, moita xente de fora, tivemos unha visita da lonxa de Países Baixos, que foi moi interesante, e claro que si daslle valor a ese produto, porque é un produto que ten un prezo moi baixo no mercado, que tamén é un tema que hai que darlle. Nos non lle damos importancia suficiente, creo que debería ter moito máis valor nese sentido. Es dicir, temos un marisco excelente, un peixe excelente e un mexillón que é un marisco, pois, moi barato e que nunca se ten como unha alternativa. Por exemplo, no Nadal sempre se vai para as grandes cousas, non? E non se ve algo como eles ábrente os ollos nese sentido. Tivemos tamén unha visita de Corea, alucinaban tamén pola forma de traballar, pola calidad do produto e polo barato que era, moitas veces. E sí que eu creo que sí, é unha alternativa ao turismo, claro que sí. Vale, pois non sei se queredes engadir algo máis. Iba a dicir logo contra todo, se o pesca turismo é unha oportunidade que, para que sepan o que é. Pero eu hago un repaso, eu levo un día como monto a mare, escapame pa China. Non aparece nin en China, que digo, non volve máis. Claro, unha cousa é levalos cando está calmiña, cando está todo moi bonito, é moi fácil. Pero cando é un día normal de traballo, estaría ben que o superan o que é o duro que é iso. Eh? Iso estaría ben. E non dixo aquí na ría, a 20 millas aí por detrás de Sálvora. Onte era Aí a partir de complicado, pero sempre non No, máis se pasan, o barco non vai para terra. Pero dixo que así valoraría máis o que é o traballo, o que é o peixe, o que é todo canto, vai. Sí. Aí se valoraría máis. Pero bueno, sí. Era un sí, non. Bueno, non te me vayas sin decir algo positivo da pesca do relevo xeracional. Algo tes que decirme, eh? É positivo, a mí levo todo, a ver. Unha frase para animar aos xóvenes. Vale, Aínda pois, que sexa mentira. Para animar, pois, no. Eu digo que hai futuro, a verdad que sí, hai futuro, na pesca hai futuro. O que pasa é que sí, que temos que ter axuda, temos que ter axuda de quen nos dirigen e de quen nos axudan, pero faz poñernos a cousa un pouquiño máis fácil. Xa non digo fácil de vez, pero un pouquiño máis fácil para que podamos subsistir e poder vivir. Bueno, iso antes do día 3, o día 3 igual xa diximos todos ao contrario, porque o día 3 é o reparto de cuotas de Bruselas. Igual xa botamos a man á cabeza outra vez, porque todo hai que dicilo. Non pode un barco vivir con 5 kilos de badeixo ao día. Non podes pescar, tirar unha raya que che ven que é a raya mosaico, tiralo ao mar, e a que che mandan pescar, que non hai casi ningunha, non a coller. Infinidade de cousas que nos atrajantan eso aí e non somos capaces de despegar, entende? Bueno, falaban outro día tamén en Omega que, e tamén me lo comentaban en outros foros, que moitas veces os de Bruselas tamén hai que traerlos aquí. O sea, porque moitas veces ves as cousas, as falan, pero si tes aquí a xente, ven o que hai, ven toda a riqueza que hai na pesca, porque ti estás en Ribeira, es patrón maior de Ribeira, un porto como Ribeira, eu me acordo xa nos anos 2000 ou por aí, cando estaba a crisis do 2008 e tal, en Ribeira non había prácticamente nin paro. Entendes? Quero decir, estaban as conservas, todo seguía funcionando, porque tían un engranaxe tal que o resto do mundo non lle afectaba. Entonces, quero decir que todo o que depende da pesca, pois eu penso que a xente debería do mellor velo in situ para, bueno, pois para empezar a valorizalo. Lino, nos rematas con unha frase esperanzadora ti No, para claro. o sector da batea. Claro que sí, o mar ten que ter futuro. Ten que ter futuro. Ten que telo. Depende de nós. Depende de nós, de todos nós, da administración, dos produtores, da cadena mar industria, por suposto, e da xente que fai as leyes tamén, que sexa razonable e que este para garantir o futuro e que a xente este tranquila nese sentido, tanto nós agora como os nosos herdeiros, que sepan que hai moitos anos por diante. Bueno, pois nos quedamos con esa frase, non como un desexo, sino como unha afirmación. O mar ten que ter su futuro. O sea, o estamos afirmando, non o estamos suplicando. Vale, pois moitísimas grazas. Vale, vamos. Bien, Como comentaban o noso compañeiro Vasco, veis que eles, porque é unha parte do proxecto, e o planificamos todos, e nos queríamos buscar xente que difundira o que é a pesca, o que é o marisqueo, e que o difundira desde o punto de vista pois novo, o sea, xente nova que o diga, xente atrayente que o diga, ou xente que nos lo ponga impulsar, non? Entonces, hoy queremos poñeros unha pequena mostra, vamos a facer unha serie de, le chamamos píldoras, non, pero non son para comer, pero sí que temos que digerirlas, non? Que son píldoras para montar en redes, publicar en redes e que eses flashes a xente quede con elas, non? Entonces, este ano non nos dá tempo máis que facer dúas píldoras, pero vamos a facer unha por grupo e logo incluso animo a xente, porque moita xente que traballa en redes sociais xa por vocación, porque aínda que se sea pescador ou mariscador, pois teñen moito contacto, falan do seu día a día. Si queredes compartirnos calquera visión, pois nos daremos publicidade, o sea, nós vamos a facer algunhas, pero vamos a intentar difundir as que vosotros teñades tamén, si nos queredes facilitar. Ben, hoxe contamos aquí con Emilio Queiruga, con Jacqueline Lista e con Amalia González, que venís por aquí, nos vais a contar un poquiño. Bueno, Emilio é o patrón maior da Cofradía de Pescadores de Porto do Son, non? O sea que supoño que o seu coñecemento do mar é recoñecido por todos, non? Contamos con Jacqueline, que é a presidenta da agrupación de Marisqueo de Camariñas, e contamos con Amalia, que é a vicepatrona da Cofradía de Camariñas, non? Falamos de pesca, falamos de acuicultura, me gusta que tamén haya xente de marisqueo, non? Para que, aínda que todo pesca, pero ao final en marisqueo ten unha particularidade, non? Entonces, como os decía, empezamos a filmar algunhas píldoras con elas, con el, e, bueno, empezamos contigo, non? A ver a túa impresión un pouco de, bueno, a túa trayectoria profesional para empezar no mar, digamos que é familiar, o sea, ti por que de repente hoxe eres o patrón maior, aparte de porque te votaron? A ver, eu si falo ainda vou a ser máis Ai, no, máis crítico co Rubio. A ver, un dos problemas, para empezar, un dos problemas da nosa generación, a que hai agora do relevo xeneracional, é a natalidade. Nós éramos oito irmáns. Mariano, vos cantos eras? Estábamos falando. 7, 5, 4, 3. Entón, xa empezando por aí, xa agora un, dous, eso xa é unha cousa moi importante. Eu veño dunha familia xa era meu bisavó xa tiña barcos, meu avó e todo. O mar, eu empecé ao mar por necesidade. O sea, na casa eran os oito irmáns, eu teño fotos aí que lles enseñei, enseñei a quen queira, que eu empecé ao mar, a mí levaba meu pai ao mar con 7 anos. Ti imagínate o que é 7 anos. Que lle podía eu axudar a ese home? Estaba mareado, seguido, cheo de frío, cheo de aquel, pero no, que había que enseñarte a traballar, eran outros mundos. Entón, eu acordo sempre, cada vez que eu conto, me caen as lágrimas porque nós éramos oito irmáns, eu teño un irmán maior, meu pai tiña un barquiño de cerco que andaban sete ou oito homes, entón, miña irmá non iba nunca á escola porque tiña que coidar a meus irmáns os pequenos. E miña nai collía, iba, collía a caixa de peixe no que ela iba a vendela á plaza. Entón meu pai, eu non sabía cando iba á escola ou non, a mellor ás 2 da mañán, chegaba: "Milo, arriba". Veña, eu xa, para min era un sufrimiento, para min era un maltrato, porque pasaba tan mal, e poñíame, eu acórdome que poñía, daquela poñía esas botas altas, non había o pantalón, había as botas. Aí poñíame unhas botas e poñíame solo que era o chaquetón de aguas e xa pisaba. Entón, a ver, o noso foi por necesidade en un pueblo tan pequeno como Porto do Son, a xente non tiña outra salida, non había empresas, non había nada, o sea, ti o único que tiñas era ou emigrar ou ir ao mar. Entón, bueno, pois nós somos unha generación que fomos moitísima xente ao mar. Pasámolas moi canutas, porque os barcos non estaban acondicionados como agora. Entón, bueno, pois despois. Tuve unha época, o sea, anduven ao cerco, anduven aos aparellos, ás nasas, pero bueno, nós xa nacemos, a ver, podo che dicir que na casa que nós tiñamos había como de aquí a Mariano estaba a playa. Nós, cando viña o mal tempo, reventábanos a porta da casa e inundábasenos. Había que andar a caldeiros a quitala. Chicar. A ver, non había consolas, non había nada. A nosa afición era coller un cacho de tanza, unha blinca, e ir a pescar, ir a tal. E despois, se querías un peso para poder ir ao cine, ou collías, largabas unha nasa na punta do muelle, e collías un pulpo, e vendías un pulpo ou dúas necoriñas, ou sempre buscando, o sea, xa noso mar xa para nós era un medio de vida, era supervivencia, o sea, nós se queríamos ter algo, e entón, xa che digo que a miña infancia non foi fácil, nin a miña nin a de meus irmáns, sobre todo os maiores. Entón, ahora eu teño un fillo, teño tres, dous non queren nin ver o mar, non queren nin ver o mar, e a verdade que teño aí o do medio, que nós é triste dicilo, pero súa nai máis eu quixémolo convencer para que collera outra alternativa, porque o mar, tal e como están ahora mismo, sobre todo de Europa, non nos están, o sea, están nos machacando tanto, tanto, non, xa non son as leyes, é que ti ves o peixe no mar e non cho deixan pescar. O sea, hai un descoñecemento. Pero o quixeches convencer para que non fora ao mar, pero sigue querendo ir ao mar. El, sí. Entonces o que ten que estar aquí eres Sí. El é o que está, el foi o que. A ver, é tristísimo que eu vindo de generacións do mar, de meu bisavó, de meu avó, todos somos xente do mar. Aparte, nós apódanos os ansiosos, porque meu bisavó tiña tanta ansia por ir ao mar, por traballar, que nos quedou ese apodo. Ali non preguntes por. O sea, que teu bisavó tamén quería ir ao mar. Sí, no, e máis non dormía por ir a pescar e tal. Entón é triste que tiñas que ter un orgullo enorme, que, bueno, que eu o teño, non, pero que tiñas que ter un orgullo que che seguiran e que generación seguira, pero é que non estás vendo ahora mismo, non estás vendo, xa non é, o sea, é que eu creo que nos acostumbramos un pouco, no, que haba axudas, que haba axudas, no, nunca houbo axudas. Ahora parece que se non hai axudas, xa non, o que nos teñen que deixar é pescar e gestionalo a nós. Non pode gestionar de Europa que dixan que non podemos pescar sardiña cando as rías están cheas de sardiña e que resulta que non a podemos pescar, pero si compramos cuota en Andalucía ou no Golfo de Cádiz, xa non hai problema. Ti se tes cartos, xa compras e podes pescar. O sea, que é unha gestión nefasta. Entón, hai unha agenda 2030 que nos está matando, que nos está machacando. Eu, a memoria para toda esta xente que criminaliza tanto ao sector primario, porque criminalizan a pesca, criminalizan aos agricultores, a ganaderos. Eu quero dicir, non fai moito tempo, a memoria é moi corta, fai moi pouco tempo, cando tuvemos esa enfermedade, o COVID, quen tuvemos que ir a riesgo da nosa enfermedade a darlle de comer á xente foi o sector primario. Foron os agricultores, fomos os Pero, no, sigue habendo como se foran os depredadores, como se foran, no, o mar para os delfíns, o mar para aquel, tal. Eu que di, o sea, veñen as raias mortas e non as podemos vender. Temos que deixalas, temos que deixalas. É que é unha o sea, non hai nada Non é lógico, non é unha inconcurrencia terrible. Entón, eso todo desanímache, desanímache. Bueno, pero melloras, polo menos desde os 7 anos, que ibas en unhas condicións precarias, que ahora as embarcacións melloraron, o sea, ahora. Mira, vouche dicir unha cousa. As melloras, hai axudas prácticamente para todo. Os barcos hai axudas para hacer un barco novo, hai 30 anos que non hai unha puñetera axuda. Os barcos están obsoletos. E non hai ninguén que poda optar a facer un barco co que se está ganando hoxe en día, porque hoxe en día para sacar un sueldo é terrible. Hoxe en día todo. A ver, que queres que che anime? A ver, eu que queres que che diga Non, para animar? o que ten que estar aquí o teu fillo, todo, teño claro, non, claro, clarísimo. Pasa para arriba. Mirade, no, eu solo vos quero que fagades pensar a generación nosa o que peleamos, o que nos empeñamos para facer barcos. Porque non hubo axuda ningunha. Empeñamos as nosos familiares, empeñamos as leiras dos nosos familiares, as casas e todo. E ora aos nosos fillos damos o barco funcionando, e dámoslo cunha empresa que só teñen que ir ao mar, e xa é toda ganancia, non? Os barcos están saneados e nos queren. Que pasa aquí? Temos uns influencers moi negativos. Que pasa? No, esa é a realidade. Bien, non, es que vamos a ver, non, vamos a falar un pouco da historia. Estas píldoras se pretendía poñer xente pois, nova, e non é que ti seas vello, que vellos son os trapos, como decían na miña casa, e xente pois máis, non, pois con máis experiencia, non? Nós quizá esta parella, non, do fillo que ao principio me dixeron que non ibas a venir, pero se chego a saber que ves, estabas aquí. Non queres de verdade vir pa aquí? Non. Bueno, digamos que el é unha persoa deportista, é unha persona que traballou no fútbol profesional, que fixo, non, pois non sei se traballastes Sí, en terceira división. En terceira división, o sea, quero dicir, unha persoa deportista. Tendo o deporte que calquera persoa, calquer rapazo que quere ser é pois, futbolista, antes eu decía vaqueros, agora queren ser todos futbolistas, e que esa persoa quere ir ao mar, lle gusta ir ao mar, esa é a persoa que ten que falar. Hoxe non sei se será o día, pero desde luego que é a persoa que temos que ter para falar. E de feito creo que en esas píldoras sí que se gravou el tamén e vai a falar. A ver, temos que ter a experiencia do pai, e luego temos que ter quizá o impulso do fillo, non? O sea, temos que conseguir que esta tradición non se perda, non? Vamos entonces darle paso tamén, e ti quedas fichado, non pa fútbol, pero foi para isto. Vamos a darlle paso tamén a Jaquelina, non? A presidenta da agrupación da Marisqueo, non? Para que, bueno, pues un pouco, ser un poquinho máis optimista, te lo pido porque No. Por Dios. Algo máis bonito, porfa. A ver. Vale. O meu nombre é Jacqueline, son de Camariñas, pero casi todo o mundo me chama Jackie. Antes de nada, pois, agradecervos que me invitarades aquí a contar un pouquiño así a miña vida e a miña vinculación co mar. Que vos vou a contar? Mirade. Ai. No, porque Que non chore, porfi. No. Que non chore. Sinceramente, crieime nunha casa, meu pai tiña un barco. Somos catro irmáns. O mar en sí, o mar é moi duro, pero ao mesmo tempo tamén é moi bonito. O que vos quero transmitir é que se o mar o cuidamos e o protegemos e o mimamos, vivimos do mar. Eu son a terceira dos catro irmáns. Meu pai, cando nació meu irmán, estaba contento porque xa tiña un neno quen iba a quedar co barco. Nació miña irmán e dixo: "Unha muller fai falta". Pero nacín eu e dixo: "Dúas non. Dúas non". De aí ven Jacqueline, dúas non. Non estaba na ocasión. E despois ven mo irmán o pequeno. Que quero dicir con eso? El quería xente po mar, pero ao mesmo tempo o que di el. Dixo, reunión familiar, pois vamos lle dar a opción a que vayan a estudiar. Eu desde pequeniña tiña claro que eu non quería estudiar. Eu desde pequeniña jamás de la vida fun pa cama sin que o barco estuvera en terra. Eu non entendía como meus irmáns iban pa cama ou iban a estudiar ou iban a facer o que eles querían, pero nunca foron a esperar ao barco que viñera, que estuvera en terra. E eu dicía: "Dios mío querido, se eu vivo do mar, como eles son capaces de estar na casa tan tranquilos?" Jamás de la vida. Sí que estudiei, porque meu pai dicíame: "Tes que estudiar". Eu sempre fixen o que el me dixo, pero tamén fixen o que eu quixen. Porque el non entendía que unha muller quixera vivir do mar, porque el non entendía que eu dicíalle: "Papá, por que non me levas ao mar? Papá, e logo, hoxe por que non vas ao mar?" "Hoxe non vou ao mar porque, mira, a folla dese árbol estáse movendo desta forma, aunque vai ao mar non vou a pescar". Eu dicía: "Pero Dios mío querido, como el sabe eso? Eu quero aprender eso". Así que fun crecendo e eu dicía: "Por moi ingenieros que meus irmáns sean, que o son, e moi orgullosas de que sean, eu non quero esa vida". Eu quero levantarme e quero mirar esa folla e quero ir ao mar. E non sei o que é, como dicirvos, vivir dun sueldo. Porque unha casa que dun mariñeiro non sabe que é chegar a final de mes e ter 1.000 euros ou ter 3.000 euros. Ser un funcionario, non sei o que é iso. Eu sei o que é de levantarme e dicir, pois agora von a remontar a ría, von levantar as nasas e o mellor pesco, e o mellor non pesco. Pero que eso, pódovolo contar, pero eso hai que vivilo. Entonces, a min deron unha opción de poder ir a estudiar e dicir, sé tú que ti queiras. O que pasa que el non entendía que eu quería ser mariñeira, que eu quería ser armadora. Sí que me dou a opción, porque eu, cando o millor acababa e dicíalle, papá, acabei, que me deixas facer no verano? Deixasme quitar o papel de mariñeiro? El non lle cabía na cabeza. E dicía, bueno, pois quítao. Bueno, pois quito, e quiteino. O de patrón, pois o de patrón. Mira, podo vos dicir unha cousa. Meu pai, cando se jubilou, vendía o barco. Normal, non podes ter un barco se non o traballas. Dous ingenieros, a outra que tamén está estudiando, e eu que estaba aí pintando a mona entre que non quería estudiar, pero que quería ir ao mar porque pa el non valía. O día que venderon o barco foi un dos días máis tristes da miña vida. Porque dixen eu, é a hora de que von a vivir. Porque eu non sei outra forma de vivir. Vale? Fun siguín, acabei de estudiar, pois podería estar traballando, pois non sei, en Madrid como irmán, por exemplo, pero dixenlle, no, papá, e ahora que fago? E dime, ahora tes que casar. Tes que casar, tes que formar a túa empresa. Pois caseime. E fixen a miña empresa, fixen un barco. Non o fixen tan grande como o del. E encantoume. E era a segunda patrona, porque sei que no barco o que manda é o patrón. Aunque sea o meu home. Pero sei porque me criei nese ambiente. A mí nadie me dá catro voltas arreglando unha nasa. A mí nadie me dá catro voltas cosendo unha rede, porque me criei nese ambiente. Porque fíxeno desde pequeno. Sabes onde me daban catro voltas? No puente. Porque meu irmán, cando viña de vacacións, iba co meu pai ao mar. E el enseñáballe as marcas, os sitios onde ir. Pero eu non podía ir porque era muller. Pero ao final, cando eu lle dixen, papá, venme mirar o meu barco a ver se che gusta, se ten estabilidade, se non ten. E díxome el, como non a vai a ter? Como non a vai a ter? Unha lesión de vida. Que pasa? Do mar sí que se vive. Vívese, estúdiase, e gánase cartos, pero hai que respetalo. Eu que sei máis que dicirvos, que vos von a contar. Tal como íbamos. Bueno, moitas gracias, Jacqueline, que eu estaba a punto de suicidarme. Home, porque todo estaba tan negro e polo menos un poquiño de luz, non? Un poquiño de luz. Non van mal encamiñados, é unha lucha continua. Eso sí, pero unha cosa é loitar e outra cosa é... Unha cousa é dicir o bonito que é poder traballar donde che gusta e de donde ves, no meu caso, pero tamén hai que pensar unha cousa, que tamén estou en de acordo co que el dixo. Un patrón, cando vai ao mar, ten que pensar, porque, vamos a ver, hai moita xente que non entende o traballo do mar porque non foi ao mar. E un armador, cando vai no puente, ten que pensar en pescar para poder darlle un sueldo á familia. Non ten que pensar en despachos, desenroles, botiquíns, que non sei que non sei cuánto, porque a xente pensa que están nunha oficina, e non están nunha oficina, están a golpes de mar. E moitas veces dis ti, me cago en diola, se che collo a 3 millas de Villano, asegúroche que ti demo cousa vas a facer eses papeleos. Ti o que queres é vir pa terra, é con peixe. Porque ti vas po mar pa pescar, pero moitas veces non pescas. E moitas veces ves sin aparello. E moitas veces ves sin nada. E iso hai que telo moi en conta. E eu desde aquí digo, o mar, pa min personalmente, é o todo. Eu non viviría en Madrid, por exemplo, con meu irmán. Eu viviría en Camariñas, nin sería ingeniero. Sou mariñeira, no mundo ten que haber de todo. pero do mar vívese. Asegúroche. Bueno, pues nos quedamos con esa frase de Jacqueline, do mar vívese. E nos vamos con Amalia, non? Amalia, que é vicepatrona de Camariñas e que tamén espero que sexa tan optimista como... Sí, son superpositiva, superpositiva. Aí está, pois pásale o micro, pásale o micro. Son superpositiva. Cambiamos de sitio. No, deixa, que xa me arrimo aquí. Ben, vamos a escoitar entonces a vivencia de... Que este couso? De Amalia. É igual que a min oíseme perfectamente sin o cachivache este. Vale, eu son Amalia González, todo o mundo me chama Lita. Son vicepatrona da Cofradía de Camariñas, pero tamén son patrón de embarcación. Desde que tiña 12 anos non me deixaron ir ao mar polo simple feito de que era muller. Entonces, meu irmán si iba ao mar, eu non podía porque era muller. As mulleres tiñamos outras tareas. E non me refiero a facer as camas, nin fregar o piso. Refiérome que cando eles viñan do mar tiñas que atar as redes, preparar as nasas, iscar, levar o aparello no carrito, porque claro, evidentemente con 12 anos eu non tiña carné. Aparte dos traballos da casa, vale, jardabas o domingo non para ir a misa, sino para ir ao río lavar. Miña nai nunca tuvo lavadora. Entonces, eu quería ir ao mar, pero meu pai díxeme que non podía porque era muller. Entonces, era un problema. Meu irmán con 18 anos foi a mili, eu tiña 16, pásame ano e medio. E desto que dime meu pai un viernes, non querías ir ao mar? Vamos, eu te digo, hostia, esta é a miña oportunidade. Mi madre puxe nas botas, que é o que dicía o compañeiro, non había roupa de aguas, eu sí que non a pisaba, pero bueno, quedábame grande porque era de meu irmán. Fun ao mar, casi ese día non damos volta, porque saímos de Camariñas, non estaba bravo como onte, pero estaba mal. E tiñamos a rede en Touriñán, e había que ir a este Touriñán, cun motor de 10 cabalos. E ali fomos eu toda contenta porque, jolín, non collío a un sobriño, a un primo, colleu a min. Entón eu tiña que facerme valer, aínda que por dentro estaba temblando. Fomos a Touriñán, pero o mar siguió a peor, e as redes estaban super enganchadas. Entonces, un golpe de mar, metióse dentro da lancha, media lancha de agua, apagou o motor. Entonces eu, a bojar como se non hubiera un mañana. Despois de pelear media hora, meu pai douse de cuenta de que a rede non se desenganchaba. Entonces, deixa a rede, colle un cabo, unha boia, eu non sabía nadar. Ahora aprendín. E ven cara a min cun cuchillo, un cabo, unha boia. É dicir, psicosis total. Menos mal que antes non había moita televisión, que senón eso era, puf. Entonces amárrame o cabo a boia a miña cintura. E dixolle eu, por qué? E dime, que desta non salimos. Entonces, al menos que encontro no corpo. Eu, vale, genial. Pois estupendo para o meu primer día. Isto é mellor que un día de sala de fiestas. Vale, entonces acto seguido foi o mismo el. E dixolle eu, pero papá, ti por que ti sabes nadar? E dime, per que non salimos desta? Entonces, se a ti non che encontran, non pasa nada, perdíos unha filla no mar. Pero se non me encontran a mí, túa nai non é viuda hasta dentro de 5 anos. E hai que criar os outros 3. Entonces, salimos, evidentemente, están aquí. E cortou a rede, vale, dixo, si hai suerte, vímola a buscar lunes, e se non, ganamos pa outra. Pero a ver se podemos salvar a vida. Entonces, eu fun bojando, el foi achicando a lancha, eu seguín bojando, á altura de Muxía acabou de achicar a lancha, púxose a arreglar o motor, molláronse as bujías. Pasamos Muxía, entramos na boca de Camariñas, e dime el, bueno, para de bojar, que ahora bojo eu. E dixo eu, no, se cheguei hasta aquí, ahora entrar en Camariñas entro eu. Ti séntete e descansa. Eso foi un viernes. Chorei o que non había, o que non estaba escrito. Eu chorei moitísimo ese fin de semana. Fun ao río, domingo con miña nai, as cousas hai que facelas no seu tempo. E o lunes volviume dicir, vale, ves o mar? E eu, sí, por dentro eu dicía que non, O mar estaba máis calma, Dios lo pague, pero con eso quero dicir a todo que seguín indo ao mar. Pasoume de todo, cousas boas e cousas malas. Pero o mar dá e o mar quita. Pero que o mar tamén hai que saber cuidalo. E min, as mellores cousas que me pasaron, pasaronme no mar. E dixeron: "Non cambiaría o meu traballo". Eso que din que ves amanecer, é precioso, é divino, sobre todo cando estás ca auga ó pescozo e que non é granizada. Eso é precioso ver amanecer. Hijo puta, pa que sales ahora? Pero é bonito, estás nun ambiente, non tes jefe. Bueno, o meu jefe era meu pai, evidentemente ahora está jubilado, son eu cando despacha a lancha, pero é, Dios mío, non hai mellor oficina que a miña. Non cambio o meu traballo por ninguén. Eu teño catro fillos, vale, inda que agora o relevo generacional se está complicando, porque non hai tantos fillos, pero bueno, estamos tendo heredeiros perrunos e gatunos, me acogeré a ellos, mientras non vienen os de verdad. Pero quero dicir que é moi bonito. Todos os meus fillos teñen o papel de mariñeiro, todos. Porque eu dixenlle que esta sea unha segunda opción, non a primeira, que a primeira sean as vosas carreiras, pero que o mundo dá moita volta, moitísima, moitísima volta. Todos os meus fillos saben atar a rede, todos os meus fillos saben iscar unha nasa. Todos os meus fillos, aparte de ir á Virxen do Carmen e esta Muxía, saben o que é un día de mar. Evidentemente, é o que di Milo, antes teu pai levábache con 7 anos, agora levanche preso, se levas un fillo con 7 anos. Non quera Dios. Nin con 8, nin con 10, nin con 16. Sacas un fillo do instituto para leválo un día de mar, tes que facer, non sei, fache falta un abogado para rellenar papeles. Sabes, para protegelo de que? De que protegelo? Evidentemente. Exacto, sabes? Entonces, a nova generación existe, sí. Hai que facer bonito o noso traballo. É precioso o noso traballo. Que pasa? Que as novas generacións que non son de nós, que non son fillos de mariñeiros, netos de mariñeiros, sí que son patróns de embarcación de recreo. Vale, para salir un día de sol divino e ben amanecer e quer las estrellas pa detrás de Muxía. Sí que hai. Entonces, temos que facer que bonito. É o que dicía Milo, primeiro hai que facelo sostenible. Ahora mismo temos unha batalla que ganar, vale, facer entender de que non está perdido. No, eu non vexo que está todo perdido, pero hai moito que luchar. É o que dicían os compañeiros de que non as axudas. Nós non pedimos axudas para estar na casa comendo paquete de pipas e vendo Netflix. Non, queremos as axudas para un futuro, para poder sementar, para poder regenerar, para que limpien e non nos multen, para facer guardas e non nos multen, para que non haxa. Queremos eso, as axudas para seguir criando o mar, porque se tes unha horta e non a limpias e non a tratas, non tes patacas. E o mar é exactamente igual, é unha horta. Se non a limpias, non a cuidas, se non a reproduces, ela sola a veces non é capaz, hai que axudarlle. E nada máis. Gracias. Bueno, pues moitísimas grazas. Antes de que os levantéis da mesa, vamos a ver bueno, pues un poquiño esas píldoras, esas grabacións que todavía non están montadas para publicitar, pero que sí que xa pues nos poden dar unha mostra de estas novos influencers que temos, non? E que, bueno, entre todos, como decía ao principio, temos que conseguir luchar, non? Porque se pode vivir do mar. Esta é a miña oficina. O mar ten futuro. Veño dunha familia mariñeira e que vos vou contar? Sin o mar non vivo. Estás completamente, pero completamente conectado ca naturaleza, co mar, e sínteste moi realizado. Do meu hobby, eu sempre buceei, é a pesca submarina. Eu do meu hobby fixen a miña profesión. É un traballo gratificante, é un traballo que relaja. Que podo dicir? Vivo no paraíso. O contacto ca naturaleza, o estar libre, o sentirte parte da naturaleza. A nosa oficina todos os días é respirar aire puro e o paisaje que temos aquí, eso non hai cartos que o paguen. É unha aventura, todos os días é unha aventura. Non sabe lo que vas a encontrar. É algo que che dá paz porque non dependes de nadie, ti eres o teu jefe. Porque eu aquí en Camariñas. Síntome a muller máis feliz do mundo mundial. Sentarse nunha pedra, mirar cara ao mar e pensar, que iso de momento é gratis. Son bos actores, vistes que ven xinta a cámara. E ti moito máis positivo, eh? Bueno, pois nada, moitísimas grazas. Vamos a seguir colaborando con vos, se nos lo permitís. E como isto é un traballo de todos, ao longo do ano que ven, pois seguiremos entre todos loitando para que o mar teña futuro. Moitas gracias. Gracias a todos. Ben, vamos a pasar xa a... Vamos xustos na hora, vamos ben, o sea que a verdade non nos podemos queixar. Vamos a pasar con a seguinte mesa, que xa vamos a daros un pequeno anticipo do que levamos falando, FP Dual, non? Antes, o meu compañeiro Ekaitz falaba da experiencia no País Vasco, non? Agora vamos a falar da experiencia en Galicia, non? Para isto contamos con Rosa Mejide Galloso, de Asociación de Armadores de Vigo, e con Manuel Bermúdez Díaz, de Puertos de Celeiro. Ben, antes de nada, agradeceros el que estades hoxe aquí, non? Como visteis, os collimos un de cada punta, non? De Celeiro e de Vigo, para que teñamos unha mostra dos puntos máis lonxes de Galicia, non? Eles levan tempo, e agora nos van a contar canto, facendo xa esa experiencia de formación profesional dual no seu territorio, non? Entonces, comenzamos contigo, nos contas un pouco como é a experiencia en Arbi, como comenzasteis, desde cando comenzasteis, e como é un pouco a actitude da xente coa que traballades. Bueno, o primeiro de todo é darvos as gracias por esta invitación. Estou encantada de estar hoxe aquí con todos vos. Unha cousa que eu quería aclarar antes de seguir falando é que a miña perspectiva de todo isto é de flota de altura e gran altura. Aquí falouse moito pois, de marisqueo, de acuicultura, de flota moi artesanal. E nós, na Cooperativa de Armadores, a maior parte da flota que temos é eso, altura e gran altura. Entón, bueno, do que eu vou falar ou do que eu podo saber, pois é dende esa perspectiva. E unha cousa tamén que quería decir antes de falar da nosa experiencia na FP Dual é que eu creo que algo importantísimo é cambiar a imaxe que se ten do mundo da pesca. Ti, por exemplo, bueno, se poden encontrar pois dúas nais, dous pais. Ai, pois eu teño o meu fillo nunha plataforma petrolífera en Noruega, 4 meses fora de casa e tal. Ai, que ben, que ben. Eu teño o meu fillo 4 meses en Malvinas. Ai, por Dios, que desgracia. Non sei por qué, o mellor non, vamos, seguro de todo, de Malvinas gana bastante máis co da plataforma de Noruega, non? Moitos de vos falastes do tema dos pais que non queren que os fillos vayan ao mar. Eu creo que hai que darlle unha volta a isto, o mar é presente, é futuro. Eu creo que os barcos sigue sendo un oficio duro, complicado, pero creo que os barcos hoxe en día teñen unhas condicións de habitabilidade moito mellores que antes. O tema do WhatsApp e das comunicacións, antes marchabas para o mar e non falabas coa túa familia, e se falabas se enteraba todo o mundo, non? Porque tiñas que falar por radio e todo o mundo sabía as conversacións. Ahora, pois, pódenche mandar vídeos dos nenos, podes falar por WhatsApp. Bueno, eu creo que as cousas melloraron, aínda teñen que mellorar máis, pero eu creo que están mellores. E no mar, insisto, na flota de altura e gran altura hai unhas moi boas condicións salariais. Non sei noutras flotas, non? Pero desde logo nos barcos que eu sei, sí se pode ter unha vida bastante máis que decente, bastante máis que decente. Bueno, o tema da FP Dual. Nós, igual que Manuel de Celeiro, máis ou menos ao mesmo tempo, non? Fixemos eles en Celeiro cunha, me parece que con Culleredo, non? E nós coa Escola Náutica de Vigo, que, bueno, pois cruzas a rúa en Vigo e xa temos a Escola Náutica. Foi unha experiencia complicada pola inexperiencia. Na Escola Náutica era a primeira vez que se facía, tivemos que preguntar moitas cosas na Consellería, porque as escolas náuticas de Vigo, Ribeira e Ferrol dependen da Consellería do Mar, mentras que a de Culleredo depende da de Educación. Pero, finalmente, as que dependen da Consellería do Mar, en última instancia, tamén dependen de Educación, non? Entón, houbo que falar moito coa Consellería de Educación, coa Consellería do Mar, coa escola, cos profesores. Houbo que desgranar o currículum, coller o temario, ver que cousas se podían dar, bueno, as que se poden dar na escola son todas, pero que cousas se podían impartir a bordo, non? Que non todas son susceptibles de ser impartidas nun barco. Adaptar as datas. Bueno, foi todo moi complicado. Os nosos alumnos iban con unha beca FEUGA. FEUGA é unha entidade que ten unha grandísima experiencia en xestionar becas tanto na universidade como na FP, pero era a primeira vez que xestionaban becas para dar alumnos de alta no réximen especial do mar. Tiveron que preguntar no ISM, nas capitanías, como facer todo. O sea, todo foi realmente complicado. Logo, outra complicación que tivemos foi que os primeiros embarques, isto empezou no ano 2000, curso 2019-20, foi o ano da pandemia, coincidiunos cos alumnos embarcados e nos confinados, pois un drama para as familias, e os que máis seguros estaban eran eles, porque non os que están nun barco de marchou pa Malvinas ou que están en Nafo, mentras non vayan a terra non hai posibilidade de contaxio. Os que tiñamos máis posibilidades éramos nos que vivíamos en terra. Foi tamén eso complicadísimo. E logo adaptar, desde a Escola Náutica tiveron que facer un esforzo tremendo en adaptar os temarios, os contidos, para facer de setembro a xaneiro, a decembro, me parece, o primeiro curso, a partir de xaneiro que puderan embarcar os alumnos hasta xuño máis ou menos, e no segundo curso igual. Houbo que concentrar toda a docencia teórica neses 3 meses e medio, a principio do primeiro curso e do segundo, e logo adaptar o tempo dos embarques. Claro, nós temos flota de Gran Sol, palangreiros, xente que está a barcos de Nafo, barcos de Malvinas, e logo adaptar os embarques tamén foi unha cousa realmente complicada. O máis positivo de todo é que todos os rapaces quedaron na pesca. Ningún chaval dos que foi, bueno, un par deles me parece non pasaron de primeiro a segundo, pero vamos, non tería pasado igual aínda que fixeran a FP ordinaria, porque, bueno, pues, finalmente non lles gustaba, non? Pero, e non foron responsables facendo as prácticas nos barcos. Pero os que pasaron a segundo e os que finalizaron o ciclo, era o ciclo superior de máquinas, todos finalizaron en buques pesqueiros. Algúns deles están despachando na máquina en arrastreiros de congeladores de 60 metros de eslora. Foi unha experiencia super, super positiva. Non repetimos, tivemos, bueno, eso, a pandemia, logo tal, sempre estamos apagando fuegos, non? Neste sector, bueno, vos o sabedes, o de apagar fuegos é o día a día, nunca temos tempo de programar bien, de tal. E agora, bueno, pues, tamén estamos esperando a nova normativa da FP, que en principio parece ser que vai ser toda dual, non? De algún xeito u outro. Este ano, por exemplo, as prácticas, en vez de empezar as FCTs, en vez de empezar pois alá para o mes de marzo ou abril, pois van a empezar antes. Eu creo que progresivamente toda a formación profesional, non só a do mar, sino calquera formación profesional, vai ser dual. Entón, pois isto é o que nos queda. Os armadores teñense que acostumbrar a levar rapaces. Moitas veces é verdad que o tutor a bordo pois é unha persoa, mellor un jefe de máquinas, un patrón, un capitán, que sabe moito do seu oficio, pero non ten paciencia, non sabe enseñar. Tamén hai que elexir ben o barco, non que vai, para que pois, aprendan, que non sexa que o chaval, digo chaval porque normalmente son homes, tamén as mulleres serían benvidas, é importante elexir o barco e elexir quen vai ser o seu formador, o formador a bordo. Non sei que máis contarvos daquela experiencia. Bueno, resumen que foi moi traballosa, pero moi, moi positiva. Nos quedamos encantados, con ganas de repetir tan pronto. Si se puidera facer do mesmo xeito, que non sei se é posible, pois deberíamos de aprender dos errores todos. e repetir si se poidese, a verdad. Ben, vamos a darlle agora a paragua a Manuel, non? Ao punto de vista de Celeiro, no de Porto de Celeiro, non? Entonces, que nos contedes un pouco a vosa experiencia, como comenzou, os problemas, como solventasteis os problemas que tiñades. Perfecto. Bueno, teño aí unha pequena presentación sobre o que fixemos. E igual que Rosa, no caso de Celeiro estamos falando de flota de gran sol. Basicamente estamos falando de merluza e estamos falando de produto fresco. E no ano... Bueno, según os nosos cálculos, para que vos fagades unha idea, un patrón no Porto de Celeiro, sen sair do Porto, xa dependen del directamente 30 postos de traballo. Os 15 tíos que van a bordo, máis os outros 15 que estamos en Porto, que nos encargamos de suministrar, dar servicio e incluso comercializar o produto. Entón, vendo que temos ese problema de relevo xeracional, xa, pois no ano 2018 decidimos ir hacia adiante. A ver se consigo. Ahora. Pusemos en marcha un proxecto no ano 2018 coa seguinte estrategia. Decatáramos ou pensábamos que había un distanciamento entre o sector e as escolas náutico-pesqueras. E máis na provincia de Lugo, onde non había escola náutico-pesquera. E, bueno, pois, a través da Universidade Laboral de Culleredo, aí nas aforas da Coruña, pois pusemos en marcha un proxecto de FP Dual, algo que nese momento foi pionero no sector pesquero, que pois asustou bastante ao principio. Conseguimos que participaran 23 dos barcos da flota e durante 3 anos seguidos sacamos adiante 3 promocións, 2 de patrón de litoral e unha de mecánico naval. Pa que vos fagades, aí abaixo vedes como funciona un dual convencional. De setembro a febreiro, pois, os alumnos están na aula tendo unha clase presencial normal, tradicional, e a partir de aí, ata o mes de agosto, pois pasan a ter un tutor a bordo, que normalmente é o patrón. E mentras están a bordo, esas prácticas son remuneradas, e o que vos contou Rosa. A través do ISM, pois tamén temos certos problemas para dar as altas, etcétera, etcétera, pero, bueno, pois, conseguimos que todo o mundo máis ou menos adaptara a este sistema. En canto a... A ver se non estou torpeu. Adelante, adelante, adelante. Aí está. Bueno, o que pide a Xunta de Galicia para poñer en andar un FP dual, polo menos a Consellería de Educación, é que seña un grupo de 12 alumnos. E o que sí que vos vou a facer unha recomendación. A Xunta apoia que o tecido productivo local, estou falando de pesca, estou falando de, non sei, de granito, estou falando de pizarra, alá donde consideran as empresas que se necesita formación, eles poñen a andar un FP dual a nivel local, cos o Centro de Formación Profesional local. Eu sempre tiña antes a idea das náutico-pesqueras, pero eu recomendo que vaiades aos FPs que tedes na vila e comentedes cal é o voso problema e vos van a recibir cos brazos encantados, desexosos de lanzar novos proxectos e ademais, tal e cal os poñen, os quitan, activan e desactivan en función das necesidades do mercado laboral que existe a nivel local. Bueno, concretamente nos comenzamos na Universidade Laboral de Culleredo e hai un punto moi importante que eu non o sabía, que é a selección dos alumnos. E o fúmolo aprendendo co tempo. En ese momento, como era algo pionero, pois costounos atopar xente, e máis ou menos os alumnos que seleccionamos pois foron os alumnos interesados. E eso foi a clave de como acabou este FP Dual. A execución, eu pensei que íbamos a ter bastantes máis problemas. Moita xente non tiña nada que ver con pesca, embarcarse pois, nun barco de altura, pois asustábanos un pouco, e a verdade é que únicamente tivemos un incidente dun rapaz que se mareaba, que se mareaba, que se mareaba, e houbo que desembarcarlo en Irlanda e repatrialo para España. O resto, máis ou menos, foise levando cos problemas de convivencia habituais que pode haber nun barco, nin máis nin menos. E o resultado foi un mal resultado. Esos 3 anos de traballo, despois desa boa experiencia de como executamos, do ben que foron as cousas, pois os rapaces que estaban vinculados á pesca non conseguimos fidelizalos na flota de celeiros, senón que regresaron ás súas flotas locais, e os rapaces que non estaban vinculados á pesca, que normalmente era xente da área da Coruña, pois acabaron dunha forma que é bastante habitual. Quero seguir formándome, isto está moi ben, pero interésame máis o tema dos remolcadores, o tema das dragas, etc. etc. E pois de casi 30 alumnos que sacamos adiante, casi 30 titulados, a xente que quedou na flota de celeiro foi mínima, mínima, mínima. Esa foi a nosa experiencia e, evidentemente, despois deso, estivemos durante un ano deprimidos e non fixemos absolutamente nada. Pero despois dun ano empezamos a ler a letra pequena, non? Que cousas pequenas, que cousas, en que sitios tivemos éxito. E onde tivemos éxito realmente, pois, foi na xente local, na xente que se desplazou ata a Coruña, que tiña experiencia, que viña do sector da flota de Celeiro, que era da zona da Mariña ou que era da zona de Ortegal, e dixemos: "E por que non tiramos por aí?" Entón, para eso necesitamos un centro local, pusémonos en contacto co María Sarmiento, que é o FP local, e lanzamos en conxunto un proxecto á Consellería de Educación, pareceulles ben, e por outro lado, eu trasladei a presión ás empresas armadoras, aos barcos. Se queredes que isto vaya ben, por que non poñedes vos os alumnos que veñan da propia flota, xente que tivo que empezar a traballar desde moi novo e que igual non tivo experiencia, non tivo a oportunidade de estudiar, que lle gusta a pesca pero que nunca se plantexou chegar a máis alá, e con esos mimbres, con esos ingredientes, creamos un grupo de 12, superou os 12, máis algunhas plazas libres de xente que non estaba vinculada á pesca, pero que tamén les ofrecimos a posibilidade de facer prácticas. A execución, evidentemente, non tivo ningún problema, a xente era da flota de Celeiro, fixo as prácticas na flota de Celeiro. No segundo ano levábamos a alegría de que a Consellería de Educación empezou a financiar os embarques. Durante un mes de embarque, cada mes de embarque, pois había unha financiación para a empresa armadora polos gastos que conleva, e o esforzo tamén por parte dos patróns. E o resultado, pois, cambiou completamente, foi positivo. A xente que era da flota Celeiro, que os transformamos de mariñeiros a patróns, pois agora están outra vez na flota de Celeiro, e no primeiro trimestre deste ano van ser os novos patróns de litoral, xa unha vez que teñan os días de embarques. E con esa mínima parte de alumnos que abrimos, o que vos dicía que non tiñan relación co sector, pois volvémonos a pasar o mesmo. Quero seguir formándome, isto é moi interesante, foi unha boa experiencia, pero interésame máis outras partes do mar, etc. etc. Entón, realmente, onde vemos que temos a nosa canteira é nos nosos propios mariñeiros. É aí onde temos que tirar. E, bueno, tan contentos estivemos nesa promoción 2023 que acabou agora en setembro, en setembro de 2025, que xa nos lanzamos, aí está, a unha nova promoción, que vedes aí unha parte, que nos fixeron unha reportaxe moi chula na Voz de Galicia este fin de semana. E vou contar catro reflexións sobre este grupo. Hai falta xente, non? O primeiro, hai xente que está interesada, que chegou a matricularse e non está asistindo. Hai un grupo de tres. Por qué? Porque, claro, estamos falando de que son mariñeiros que teñen que estar 6 meses en terra. Tentamos desde a UPP crear un programa de becas que teñan uns ingresos mentras están estudiando, non? Porque a maior parte xa é xente con familia, bueno, pois o FEMPA non contempla que poida haber becas para este tipo de cousas. Entón, pois, por desgracia, temos 18 matriculados, pero o número que está indo é de 14, 15. Hai xente que, aínda que se matriculou, pois non acabou de conseguir a financiación para facelo. A maior parte deles son xente de confianza de armadores que os están enviando aí e que evidentemente queren progresar. Por exemplo, hai un par deles que xa son polivalentes. E quero mencionar isto dos polivalentes porque tamén a nova formación profesional hai unha cousa que se chama acreditacións profesionais, nas cales ti se tes unha experiencia laboral que a podes acreditar, e esta a pesca é facilmente acreditable cos embarques, e tes os cursos de sanidade, de botenos rápidos, etc. Se estiveches exercendo de segundo patrón, eso podería, e aí animo a Xunta de Galicia que profundice nese asunto, podería homologar a maior parte da titulación de patrón de litoral. E co resto das titulacións o mesmo. Un patrón local de pesca, coa súa experiencia, cos seus cursos, pois podería homologar grandísima parte, a maior parte da titulación de patrón costero polivalente. Un polivalente, un patrón de litoral, e así hacia arriba. E concretamente esta xente, coa experiencia que ten, esos 2 anos que ten que estar en terra para sacar o título de patrón de litoral, pois probablemente quedaría nun trimestre de clases presenciais se se organizara ben ese plan de homologacións fora pa diante. Entón, os digo, aquí temos unha representación heteroxénea de toda a flota galega con distintas tripulacións e que saibades que, bueno, esa posibilidade eu penso que existe e hai que dicirlle a Xunta que se anime. Segunda, terceira consideración. Antes falábamos do COVID, o que nos enseñou o COVID é que tamén é posible a formación online. Non únicamente un patrón de litoral. Os que estades no mar, tedes que pasar un montón de cursos continuamente, de revalidacións, de sanidade, Bueno, evidentemente, unha cousa de sanidade, se tes que aprender a facer unha reanimación, debe ser presencial. Pero hai moitas cousas que non é necesario que o tempo que estamos en terra teñamos que desplazarnos ata un sitio onde fan un curso que, como sabedes, ademais, é latoso, porque tes que ir a un sitio onde xa un grupo, e ás veces os hai, ás veces non os hai. Bueno, debería potenciarse máis a formación a distancia. En último lugar, os quero enseñar o rapaz máis listo que temos na clase, que espero que non este escoitando, probablemente non, que é ese que está sentado aí, que ten a sudadera blanca e que está sentado. Vale, ese rapaz, en clase chamanlle o presidente. O nome dese rapaz é Xia Ali, e polo nome, aínda que fala galego, é indonesio. E o tío máis brillante que hai na clase, con diferencia. E, por lo tanto, pois, va a ter unha moi boa formación. Pero en España hai unha lei rancia e inxusta que di que para ser patrón de pesca pois tes que ter a nacionalidade española. E entón este tío, que é un tío moi válido, pois de momento non pode ser patrón. As cousas son así. É unha mala lei, tanto para Galicia como para España, pois que estos talentos que temos, a sorte que acabaron na nosa terra axudándonos a sacar adiante o noso sector, pois que non poidan chegar a ser os primeiros patróns, inmerecidamente. Entón, bueno, pois é unha cousa tamén pendente e esta de Madrid. Nada máis, moitas gracias. Ben, entonces, xa para rematar, a mí sí que me gustaría faceros, non sei se alguén quere facer algunha pregunta. Eu o que quería, si podo, Sí. Eu o que quería era comentar algo que moi interesante que acabas de comentar, que é o proceso de acreditación de competencias, que sí existe. Hasta ahora parece que non era áxil. Existe e no noso sector a mí me parece fundamental que haxa pasarelas, que alguén que leva 15 anos de patrón costeiro polivalente nun barco non teña que empezar unha FP de cero, porque xa ten, o sea, na titulación de patrón costeiro polivalente non inclúe nin formación básica, nin avanzado de incendios, nin ARPA, nin GMD, nin o curso sanitario, pero se xa o tes feito, ademais os anos que tes de experiencia, pois probablemente tes moito de unha titulación de FP convalidada. Nós tiñamos un chaval que fixo, fixo o ciclo medio de máquinas e xunto coa súa experiencia, non sei cantos anos levaba nun barco, prácticamente convalidáronlle todo para ter o ciclo superior. E outro tema que comentaches foi o da, moi interesante, o da formación online. Nós estamos neste momento na Cooperativa de Armadores inmersos nun proxecto europeo, un Erasmus con outras países e outras escolas, para intentar facer non todo, porque tanto temporalmente como económicamente non era posible, para intentar facer parte da formación básica en seguridade, a parte teórica, demostrarlle á Administración Pública Española que se pode facer online para que solo as prácticas, o sea, para que sexa máis fácil, non regalarlle o título. Aquí non estamos falando de regalar títulos, nin titulacións, nin certificados. Estamos falando de facilitar que a xente poida ter a formación prescriptiva para o embarque. E nos convenios internacionais de formación, tanto no STCW como no STCWF, non hai nada que o impida. Por tanto, creo que temos que traballar tamén niso. Sí. Claramente. Perdona que te interrumpín, pero es que... Non, que va, ao contrario, prefería que fixerades unha reflexión. Non, eu a pregunta que os quería facer aos dous é, vosotros vedes extrapolable esa formación profesional dual para a baixura? Para? A baixura. Completamente. Máis fácil, vamos a ver, se o puidemos facer en altura, que é bastante complicado polo tema dos embarques, porque a FP dual é moi fácil cando fas un ciclo de administración, de peluquería, de fabricación de muebles de madera, porque, pois, por exemplo, podes ir pola mañán a clase e pola tarde a unha empresa a facer as prácticas. Ou podes ir unha semana así, unha non, ou 3 meses. Pero claro, para ir nun barco teñen que coincidir as mareas, tal. Eu creo que é máis fácil todavía que se poida implantar nun barco de non, dos que veñen todos os días a terra. Me parece que é máis fácil. Sí, a miña recomendación é que eso, vayan ao Centro de Formación Profesional Local, cada un que conte as súas necesidades e as súas características, e cando traballamos por campañas, e cando estamos en terra, e cando van a estar, supoño que normalmente van a estar encantados de recibilos e de facer cousas novas. Vamos. E eses incentivos salariais que tiñan, no, os rapaces que están ali, o sea, eso como se xestionaría? As axudas aos embarques? Sí. Son unha convocatoria que sacou este ano por primeira vez a Consellería do Mar, que a directora xeral estaba por aí antes, que este ano as publicaron en agosto e abarcaron pois todos a xente que tivera embarques con convenios firmados con escolas náutico-pesqueras, pois había unha axuda que non sei se era en torno a 900 euros por mes ou algo así por alumno. Entón, a verdade é que é de agradecer que continúen. Pero esas axudas eran para salario dos alumnos ou tamén para os armadores que traballaban en... Eran para os gastos nos que incurren os armadores polo feito de ter un alumno a bordo. É unha forma de compensación polo tempo, materiais, lucro cesante que poidan ter polo feito de ter un alumno. Ben, porque esa era unha das puntos, bueno, isto, como os decía, era un anticipo, non, de o que vamos a traballar ao longo do ano que ven. Nosotros queremos recabar esa información para que aquelas persoas que estén interesadas en facelo, que polo menos nós, pois, en reunións coas administracións ou en reunións cos propios sector, podamos encaixar as pezas, non, de pois, administración, armador, alumno, non, para que, bueno, pois eso, aínda que sexa de forma en plan proxecto piloto, podamos trasladarlo para a baixura. Por iso agradecemos moitísimo a vosa experiencia e a vosa colaboración. Non sei se queredes apoiar algo máis, decir esa frase positiva para o relevo que a mí sempre me gusta que alguén a diga. No, eu es que estou convencida de que hai presente e hai futuro. Tamén é verdad que necesitamos que a administración nos axude, non con cuartos, senón con que poñan menos trabas a todo. E que se elimine a mitad dos papeleos innecesarios. Os barcos, claro, es que os barcos van ter que levar un administrativo a bordo para cubrir papelitos e eso non pode ser. Pero vamos, que hai presente seguro e futuro tamén. Pois a ver, a túa frase positiva. Pois sí, hai futuro, pero hai que inventar o futuro. O futuro non é como nos pensamos sempre que vai ser, senón que é algo novo. Entón, a xente cambia, os hábitos de consumo de peixe cambian e bueno, pois temos que adaptarnos e evidentemente pois buscar ser felices no noso traballo e o mar, pois, fonte de felicidade, como din algúns por Madrid. Bueno, un aplauso para él. Moitísimas gracias. Seguiremos abusando da vosa paciencia ao longo do ano que ven, porque creo que sodes un libro de instruccións para nós, para ir trasladando e intentando conformar todo isto. Moitísimas grazas. Gracias a vos. Bueno. Bien, entonces xa estamos no remate desta xornada. Como os decía, era unha xornada, e vamos estupendos de tempo, 5 minutos de retraso. Puntualidade británica, dicen por aí, ahora vai a ser puntualidade galega de ahora en adiante. Ben, entonces, non quería rematar sin volver a insistir en que os necesitamos, en que vamos a tiraros da chaqueta, en que vamos a intentar contactar con todos vos. Para nós, calquera dos que estades aquí, sodes unha peza fundamental para desenvolver este proxecto, que hoxe non é máis que unha mera presentación, pero que o traballo empeza a partir de agora, non? Entonces, agradeceros a vosa participación e agradeceros tamén que nos sigades deixando contar con vos. Vamos a poñer esa vídeo, es un vídeo que dos que estamos todavía non está rematado, un tráiler, pero destos grandes, non? Porque dura un poquiño máis que os 2 minutos que suelen traer os tráilers de cine, e bueno, espero que os guste. Ben, mi enhoraboa que está aquí tamén o que fixo o vídeo, que eu xa antes de comenzar, pois xa dixen que as imaxes son espectaculares e o que pretende representar son trociños para que cada un diga: "Ai, mira, isto recoñezco" e tal. Estamos filmados por toda a costa galega, porque a cada un gustalle ver o seu trociño de terra, non? E tamén, pois, todas as artes de pesca, marisqueo, acuicultura que solemos traballar. Entonces non quería rematar, que ahora vamos a ter unha degustación de produtos do mar, pero non quería rematar sin agradecer, porque agradecí moitísimo, pois, a Administración, ao noso socio ECAIF galego, non? Bueno, as xuntas directivas dos oito GALs que respaldaron novamente este proxecto de relevo xeracional, e especialmente a meus compañeiros, aos xerentes dos GAL, que levan moito tempo traballando e, aínda que hoxe son eu aquí o rostro visible, os aseguro que hai moito traballo detrás desto, moitas xornadas, moitas discusións en plan ben de: "Oye, poñemos isto, poñemos o outro, sacamos isto", non, o sea, estas cousas, aunque é unha xornada dun día, levamos meses preparando este proxecto, non? E todavía nos queda moito, non? Entonces, desde aquí quería darlle o máis sincero recoñecemento e as máis sinceras gracias.